Son Roberto Pascual, son o coordinador desta segunda xornada, como dicía Paula Cabaleiro na súa presentación. É un placer facela aquí. No momento en que deseñamos este programa, pois a Casa Vella era un lugar pensado para falar de territorialidade, que é un dos vectores dentro dos dereitos culturais, dentro dese paradigma onde se poden falar de cousas moi relevantes dese Pacto Internacional dos Dereitos Económicos, Sociais e Culturais, que é o marco da Organización das Nacións Unidas, que nos permite ter aí na fronte o dereito de acceso, o dereito de protección patrimonial, o dereito de identidade cultural, como aquelas cuestións que desechamos abordar nisto, que nun primeiro momento, verdade, en Carla lle chamamos cata, porque a nosa idea, dende a Comisión de Xestión e Política Cultural do Consello da Cultura Galega, era facermos unha especie de catálogo, de estudo, de dinámicas de acción cultural que suceden no noso territorio galego por iniciativa de asociacións ou por iniciativa institucional, pero, ao fin e ao cabo, que son accións culturais que nos demostran que os dereitos culturais non é unha moda, non é unha tendencia un pouco snob de xestores culturais, senón que é un paradigma moi ben sustentado e moi ben armado por dereitos que emanan dende organismos internacionais até os máis próximos ou leis no noso territorio que se empezan a desenvolver para garantir que a cidadanía teña un acceso non complementario, non subsidiario da cultura, senón que conviva na cultura, que conviva coa cultura con todos eses dereitos de participación, dereito de información, que será o grande tema da seguinte xornada, que celebraremos en Arcade, a cuestión da interseccionalidade, será o cuarto no Pazo de Tor, no mes de xuño, e logo despois nunha xornada final, no mes de outubro, para darmos conta de toda esta recollida de información destas xornadas que teñen unha dinámica pois moi similar. A de hoxe é a inversa do que sucedeu en Boiro. En Boiro houve primeiro unha dinámica máis participativa e logo a presentación de proxectos, e o que imos facer hoxe vai ser o revés. Imos presentar os proxectos que escollemos como aqueles proxectos que responden a unha acción cultural dende a ruralidade e con todo o que implica, imos falar deles sen romantizar os proxectos, pero tampouco sen unha visión condescendente. É dicir, eu sempre digo que fronte a algúns discursos e a algúns relatos de levar a cultura ao rural, a cultura no rural xa existe, non hai que levala, a cultura emerxe, a cultura acompáñase por mediadoras, por persoas que teñen vontade, que teñen compromiso de activar na cidadanía a consciencia, a autosatisfacción de sentirse nun lugar creativo, en un lugar con posibilidade de establecer diálogos dende o próximo ata o universal. Falaremos do local, falaremos do universal, quizáis falaremos tamén dese concepto glocal, non o sei, porque unha das preguntas que eu lles lancei ás persoas que van presentar agora de seguido e que vos presentarei os seus proxectos, pois están relacionadas co seu, para presentarnos dunha maneira moi guiada os seus proxectos, pois lanceille preguntas como se a iniciativa cultural da que van falar ten dinámicas peculiares, dinámicas que emerxen da idiosincrasia, da identidade do lugar, ou se son dinámicas culturais máis universais, aí ao mellor aparece o concepto de local, cal é o rol de participación das persoas da comunidade local, se son persoas simplemente receptoras ou hai un papel moito máis activo como colaboradoras, como acolledoras, cal é a traxectoria, cales son os cambios, os condicionamentos, porque imos falar nestes 8 proxectos, non todos chegaron, isto tamén ten que ver coa territorialidade, aínda que non esteamos nun lugar
moi periférico, e aquí hainos que son moito máis ca Allariz, esta fermosa reserva da biosfera, pero que non todos os lugares teñen unha comunicación, tamén por sorte, froito tamén de muro de contención fronte a esta cuestión extractivista que moitas veces os proxectos do rural se acaban convertendo nun lugar saturado, pois ás veces tamén non lle poñemos nada difícil dende o noso territorio, porque falaremos aquí seguramente do despoboamento, falaremos seguramente de cuestións socioeconómicas, de cuestións demográficas tamén, por outras cuestións que moitas veces son unha oportunidade e outras veces unha ameaza. A cuestión medioambiental non é allea, o que está pasando na comarca da Ulloa, pois tamén seguramente sairá hoxe a luz cando falemos do Festival Agroqueer, e non só. É dicir, falaremos das cuestións do interior, porque os proxectos seleccionados son proxectos do interior do noso país, da provincia de Lugo, da provincia de Ourense, e para iso, na segunda dinámica, aí ao fondo, tedes uns mapas de Galicia, porque as palabras nos imos recollelas, pero tamén recolleremos moitas das sensacións e da síntese. É unha das cousas que recordo falando de proxectos do rural foi o que dixo Oliver Laxe na escola na que eu traballo, na Escola Superior de Arte Dramática, que me pareceu unha lección magnífica para os meus alumnos e alumnas da ESAD, que están estudando unha carreira de arte dramática. A consciencia do que están facendo é unha acción cultural para incidir e para mudar aquelas cousas que lle supoñen unha insatisfacción ou que lle supoñen un reto tamén. E Oliver Laxe, nun encontro co alumnado, falou desa capacidade de esencialización, de chegarmos á esencia a través, el dicía, da lectura necesaria de Antonín Artaud, de tomarmos consciencia de que o noso territorio imprime a nosa visión do mundo, a nosa cosmovisión e tamén a nosa acción. Ese traballo de esencialización, pois o que vos pido é que participedes dunha maneira libre, pero que participedes mostrando preguntas, expresións aí neses mapas cuns post-it, que para a segunda parte desta xornada vai ser moi útil, porque aquí tamén me acompañan as persoas mediadoras. Despois da presentación dos proxectos dividiremos o público asistente e os proxectos en 3 grupos que estarán coordinados por Sabela Mendoza, que xestora cultural, recente flamante directora da Mostra Internacional de Teatro de Ribadavia, resumidamente no seu currículum está moi vinculada co mundo das artes do movemento, e aquí nos acompaña para esta dinámica. Elas teñen tamén unhas indicacións para facermos nesta segunda parte que saian preguntas, que saian cuestións non soamente para os proxectos, senón tamén moitas das persoas que estades aquí estades moi vinculadas a distintas actividades culturais, e se non o estades, tedes algún contacto de algún xeito ou doutro, e tamén podedes formular as vosas cuestións. Encarna Lago é outra das persoas mediadoras, presidenta da Rede Museística de Lugo. Ela está presente en todas estas xornadas como mediadora ou como palabreira, que é un dos descubrimentos tamén maravillosos como concepto destas xornadas, e tamén a propia Nuria acompañarame a min no terceiro grande grupo que faremos despois dunha pausa café, onde coñeceremos este espazo de creación, de residencia, de investigación, que é a Casa Bella, coordinado por ela e por Rubén Vilanova, que tamén nos acompaña. Ao final da xornada, ás 2, como queremos tamén
que neste contexto dunha casa rehabilitada, feita coas mans, co amor, co cariño e co agarimo de quen a habita, literalmente, porque eles viven aí, para as persoas que non estivestes, que creo que sodes moitas, as que estades por primeira vez aquí no Concello de Allariz, na Casa Bella, pois que saibades tamén que eles viven aquí e nos farán, pois, a parte de anfitrións, de un pouco guías desta aldea, a aldea de Amiadoso, e ao final tamén nos brindarán pois uns petiscos, un pequeno xantar, como en moitos dos outros encontros que eu estiven aquí, pois tamén nos dá esta sensación de estarmos en familia, que eu verdadeiramente así o sinto cada vez que estiven aquí. Bueno, imos empezar a falar de en que medida os proxectos que imos descubrir agora, ou descubrir ou coñecer mellor, non solamente descubrir, seguramente coñecer mellor, axudan a garantir os dereitos culturais das comunidades no territorio. O territorio é o que nos vai guiar durante toda esta xornada, dentro dese paradigma dos dereitos culturais, e para iso, pois, moitas grazas. Imos empezar coa presentación dos proxectos e xa vou chamar pois ao primeiro deles, chamarlo porque está aquí, que é Nuria Sotelo, a Casa Bella. Nuria é bailarina, fundadora da súa propia compañía, licenciada Sotelo, pero ten traballado en moitas outras compañías, como bailarina ou como coreógrafa, como en Matarile Teatro, Sarabela Teatro, e moitas das compañías do sector profesional das artes escénicas galegas, pero tamén Nuria tamén é docente, é profesora na Universidade de Vigo, na aula de danza da Universidade de Vigo, e vai nos falar pois deste proxecto que forma parte da rede Aldearte, doutras redes, que é a Casa Bella. Pois, cando queiras, Nuria. Vale, pois póñome para lá para poñer... Sí, cambiamos de sitio. Cambiamos de sitio. Pois a Casa Bella, aquí nos puxemos estupendos imas de cultural, porque, bueno, hai que usar as palabras que están de moda, e ademais, realmente o que se fai aquí. Se investiga, se desenvolve, tanto pues, as artistas que veñen en residencia artística, como tamén se investiga como facer esta mediación, este diálogo co territorio, con este territorio rural que Rubén naceu aquí, pero eu son unha persona que fun sempre de cidade. Entonces, bueno, é un aprender. Pois eso, concíbese como unha plataforma, unha casa de creación de artes vivas, sobre todo agora mesmo veñen a desenvolver os seus traballos persoas do eido das artes do movemento, que é un pouco máis o que me toca a min, pero estamos abertos tamén a ir abrindo. Nos interesa sobre todo a interdisciplinariedade, non? Bueno, pois comezamos a traballar na área no 2018, cando nos viñemos a vivir aquí, Rubén e eu, que na seguinte diapositiva xa vos explicamos por que viñemos aquí. Entón comezamos a traballar antes de que existira esta casa rehabilitada, que era unha auténtica ruína, pois levando un pouquiño en colaboración co Concello, sobre todo ca área de muller, levando e abrindo a danza, as artes do movemento, pois ás persoas, sobre todo ás mulleres. Tamén, gracias no 2019, recibimos unha axuda do programa Art for Change de la Caixa, e que, bueno, foi un pouco truncada no 2020, pero ao final levámola a cabo ao aire libre, pois unha creación multidisciplinar, pois con xente diversa, con xente maior, con xente con diversidade funcional, adolescentes. Os maiores os perdimos polo camiño, pero foi unha forma pois de ir entrando e de ir achegando ao contexto que nos rodea, pois as artes do movemento, a relación co corpo. Tamén aquí, en Amiadoso, no Teleclub, que daba coas señoras do pueblo, e facíamos así unha especie de danza, gimnasia, tocar a pandeireta, etc. De onde partimos? Pois partimos
de aquí, de que nos quedamos embarazados, entonces queremos criar no rural, que nos parece o mellor sitio, e xa desde facía tempo que estábamos pensando isto é a Casa Vella. Sí, isto foi despois de desescombrar, unha ruína absoluta, e de aí partimos. Bueno, pois, como comentaba antes, os obxectivos da Casa Vella é apoiar a creación artística, o pensamento de interdisciplinaridade, garantir o acceso á cultura no medio rural. Sí que é verdade o que di Roberto, que cultura aquí xa existe, pero, bueno, certas expresións artísticas quizáis aquí non se dan, e, sobre todo, sentimos a Casa Vella como un lugar de encontro. Cando veñen aquí as veciñas de Amiadoso a ver cousas raras de danza contemporánea, bueno, está ben, porque deixan de ver a televisión e ven outras cousas, pero tamén é un lugar para encontrarse. Como veredes, despois poño un videociño, aquí se xuntan moita xente diversa. Si que o contexto da Casa Vella, que no Concello de Allariz atraeu a un montón de xente nova con nenos, entonces, pois sí que é verdade que se xuntan igual familias con nenos, as señoras do pueblo, outros artistas que poden vir da cidade, entonces, bueno, pois é este lugar de encontro e interxeneracional tamén, que nos creemos moito en esta oportunidade de que a xente se encontre fora da súa idade, fora da súa disciplina, porque hoxe en día está como todo tan seccionado, os nenos en un sitio, os vellos noutro, os novos noutro, e creemos que é moi rico estes encontros, e este lugar o propicia tamén. E, bueno, pois isto, favorecer o encontro, transición de coñecemento e o patrimonio. Para nós tamén é importante estar onde estamos, temos horta, facemos a matanza, temos un fumeiro aí abaixo, pois recuperamos soutos vellos tamén, temos mazairas, bueno, pois un pouquiño estar onde estamos e aprendendo do noso patrimonio inmaterial, das costumes de aquí, como a xente se xestionaba, creemos que é unha práctica moi sostible. Realmente, creemos que é un lugar onde as palabras que están de moda poden florecer, como vos dicía ao principio. Bueno, pois usamos as palabras de moda, pois as usamos, pero é importante que florezcan, e este contexto é un lugar que favorece isto. Que facemos? Bueno, pois a nosa misión é o apoio á creación artística profesional e a garantir o acceso á arte no rural, contribuir a unha mellor convivencia. Todo isto que vos comentaba. Aquí abaixo, como vos comentaba, está Mónica Valenciano, que é unha das pioneiras da danza contemporánea, da creación contemporánea en España, Premio Nacional de Danza, e aquí están as miñas veciñas, que veñen sempre e que o pasaron pipa, conectaron un montón coa locura desta muller. Pois eso, temos aquí familias. Hai que tome por diante, non do Vale, pois entonces isto acontece na Casa Vella, e é verdade que para ser aquí facemos parte das mostras, pois temos como un mínimo de 25 asistentes, entonces que non está nada mal. Estas mostras de todas estas actividades que facemos ao redor das residencias artísticas, démoslle chamar ciclo de artes vivas, de mediación e exhibición, porque non é un festival, sino que se alonga por todo o ano. É como que a base son as residencias artísticas, e ao redor das residencias artísticas hai estes programas culturais que sempre se fan en relación e en diálogo cos artistas según o momento do proceso artístico onde están.
depende do público o que queiran dirixir a súa creación, pois pode ser un obradoiro, unha charla, unha mostra aberta, pode ser aquí, pode ser no colexio, no instituto, traballamos tamén co Concello en Maceda, na Bola, vamos estendendo, non? Xunqueira de Ambía, intentamos ir abrindo e levando os concellos cercanos tamén o que aquí acontece. Outras cousas que se fan ao redor das residencias artísticas son contidos digitais. Rubén Vilanova, que é o codirector comigo de A Casa Bella, é fotógrafo e fai vídeo tamén, e contamos con a Eve, con a Inoa que está aquí, que tamén nos fai a edición dos vídeos, entonces facemos videodanzas, arquivo das residencias artísticas, o que nos parece moi importante para ter un arquivo que recolla o que está acontecendo na creación contemporánea nas artes vivas de hoxendía. E podcast tamén empezamos a facer xa. Queremos que vayan sendo máis interdisciplinar, isto máis aí de Rubén, que quere facer encontros improbables e ver que acontece aí. Polo momento foron máis das residencias artísticas que estaban acontecendo, pero bueno, como lle damos outra voltiña e así. A ver que se me pasan os minutos. Pois as claves, o equipo, que somos Nuria Sotelo e Rubén Vilanova aquí al frente. Contamos con Sabela Mendoza, que é unha gran axuda no asesoramento da xestión, a EB na comunicación, e despois temos colaboracións puntuais e voluntariado, traballamos con Workaway tamén, que nos axudan co territorio. Aquí hai un montón de traballo de territorio, a mala erva medra un montón, as silvas, hai que desbrozar todo, bueno, nos quentamos con leña, saberedes despois se damos un paseo, temos aí uns troncos para rachar e para cortar e para colocar, o sea, hai moitísimo curro. No rural isto de el rural, que relax, bueno, é un estrés diferente, un estrés máis agradable, pero deste que poñer moi serio para parar, porque senón non paras nunca, non? Para nós son importantes as redes e as publicidades, pois temos unha rede que é o Tapete Común, con 3 espacios de referencia a nivel estatal para nós, espacios de creación de artes vivas no rural, que son Animal a Esquena en Cataluña, Zala en País Vasco, Eima en Baleares. Tamén colaboramos con Solo 2, que é unha plataforma que se move entre Galicia e Costa Rica. Facemos colaboracións co Certame Coreográfico en Madrid, que habla de danza do Campos de Ourense, que dirixo eu, entonces o teño fácil, pero bueno, con proxectos culturais e asociacións cercanas, con Cafenda, con Maceda, Carca da Noa en Vilar de Santos. Agora mesmo acabamos de ter a 9 rapazas de diferentes sitios de Europa que estiveron 22 días, estuveron currando coa Asociación de Veciñas de San Mamede, cos cantos de taberna de Coirás, bueno, co Albariza, intentamos poñer en contacto, non? Pois eso, encontro e poñer en contacto. E, bueno, co colectivo RPM, colaboramos con todos os que, bueno, hai afinidade, porque estamos tan solas no rural, e hoxendía tamén é unha ventaxa este poder comunicarse, este poder xenerar comunidade incluso de lonxe. Entonces, bueno, un pouquinho así. E os apoios, bueno, la pasta, onde sale? El Ministerio de Cultura, INAEM, buscamos tamén aí como pode ser, é complexo a sustentabilidade deste tipo de proxectos, porque non hai unha liña clara en Galicia para espacios de creación, a Diputación ben se ve que non está aquí, e, bueno, así vamos facendo o que vamos podendo. As implicacións territoriais, eso, a través destas redes de Iberescena, e con Solo 2, chegamos a Latinoamérica, Iberoamérica, e despois este ano a través de Culture Moves Europe e un proxecto de cultura de Europa creativa que temos en colaboración con un espazo de creación en Asturias e en Cantabria, estamos tamén nun proxecto europeo onde hai xente dun montón de lugares por aquí. Vamos abríndonos un pouquiño a Europa, non? É un traballo de aquí, da vila, do cercano, e ir
esto que comentabas, ¿no? Ya está. ¿Cuánto tempo levo falando? Bueno, pasaches tú. Paseime, eu que iba a poñer un vídeo. Mira, sabes que te digo? Sempre vou super ben. E sempre todo o mundo se pasa, así que hoxe como estou na miña casa me vou a pasar. Así que vos vou poñer un vídeo de 4 minutos. Despois facemos un videociño, hombre, que é do ciclo de artes vivas, que isto que dimos en chamar ciclo de artes vivas do ano pasado. Porque como as imaxes valen máis que 1000 palabras e temos imaxes moi bonitas, pois podedes ver todo isto que comentaba. Que as artistas resultan moi interesante tamén este público diverso, non? Se poñen ante un novo reto, porque moitas veces dentro das artes do movimento somos nos mesmas as que nos vamos a ver. Isto foi aquí no Concello, na Casa Cultura. Isto foi super bonito no cole, vamos ao cole de vez en cuando. E os nenos se portan moi ben. Bueno, eu lembrome cando era pequena que íbamos ás fábricas de queixos, pois de repente ter a lembranza de unha xente bailando no teu pabellón ten que ser chulo, non? Bueno, pois xa lle deixo. Moitas veces a cultura está asociada ao crecer cuantitativamente ou cualitativamente, pero sobre todo cuantitativamente. En Galicia hai un culturón, ás veces, de cousas que botan por fora, sobre todo no verán
grandes festivais, grandes números, que, bueno, moitas veces é moi gorentoso para non quero dicir propaganda, pero para o discurso político. Fronte a iso, hai proxectos que en vez de crecer, falan de decrecer, e non o fan como algo nunha posición así un pouco de enfant terrible, senón de decrecer con argumentos. Diso nos falará Braulio Vilariño, que saiu do hórreo moi novo, non do armario, senón do hórreo, como di nun podcast de Radio 3, cando saiu, cando facelo, era expoñerse demasiado. Pois moitas persoas lle teñen que agradecer que o fixese dese xeito, que o fixese emprendendo como empresario no Modus Vivendi, un espazo de referente para moitas persoas que no ámbito universitario tiñan un lugar de liberdade do colectivo LGBTI. El xestionou durante case 20 anos, pero tamén foi comisión de exposicións, é autor de artigos de temática ecolóxica, un dos directores do Festival Agroqueer, e como di na súa tarxeta, que me regalou hai uns anos, é enlazador cultural, que é unha palabra que me encanta, e agora pois lle cedo a palabra para que nos enlace co novo proxecto. Bueno, bons días, moitas gracias a todas e todos por estar aquí, a Roberto, que é convidado, que é quen convida, a Nuria na súa casa, anfitriona, e bueno, en xeral a todo o Concello de Allariz, etcétera, Concello da Cultura, etcétera, etcétera, non? Entón, iso, gracias por esa presentación tan bonita, porque hasta me atopo raro, dice, quen é ese? Como decía. Bueno, para falar do proxecto Agroqueer e, bueno, e da cultura, precisamente eu empezaría por decir agricultura. Nos vimos a cultura no rural e no territorio está sempre, porque somos agrícolas e a agricultura é a nosa raíz, non? Entón, bueno, pois, frente a esa tendencia que houve de que a cultura solo se dá no eido urbán, sobre todo hoxe na contemporaneidade, pois nos, evidentemente, reivindicamos que a cultura xa está aí desde sempre. E, bueno, a cuestión do agroqueer xurde como unha cousa máis do que xa se viña facendo no territorio. Eu sitúome no territorio da Ulloa, un pouco ese centro xeográfico de Galicia, porque para min é o referente fundamental, non? E entón, pois aí na Ulloa levábamos xa tempo diferentes persoas, e porque, como dixo Roberto, eu vivía en Compostela tamén, pero nunca deixei de estar na miña casa de Palas de Rei. Entón, xa viñamos diferentes persoas e diferentes colectivos traballando por unha cohesión territorial aparte do que é a división municipal, non? O sea, nós tiñamos ese concepto xa de territorio Ulloa e aí xurdían diferentes proxectos de cultura e de cohesión social, non? Entón, bueno, chegou un momento tamén de que cando frente a isto foi atraendo unha serie de xente, tamén o Camiño de Santiago foi unha vía de entrada, foi atraendo a diversas persoas de outros lugares, de outros ámbitos que decidiron instalarse na Ulloa, pois por que pasaron por ali e lles gustou. Se viñeran por o camiño pola Ruta da Plata, igual quedaban aquí, como tamén é outro territorio, este territorio de Allariz, outro lugar, e esta zona de Ourense, onde tamén moita xente se veu para instalarse no rural e desenvolver os seus proxectos, non? Entón, a Ulloa foi un pouco eso tamén. Diferentes, falamos de oleadas que foron chegando, non? O sea, desde os anos 80, a Casa da Terra, que foi o proxecto máis representativo e visible, non? Que trouxo pois unha maneira tamén de estar no agro, non? Pero foron despois nos 90, a principios dos 2000,
E finalmente, cando decidimos, xa había bastante xente, decimos que, bueno, era cuestión da diversidade xenérica, sexual, decíamos sempre a festa do orgullo, tal, pero que non facemos isto que sempre están aí, esos en Madrid, subidos as chismas estas, poñéndose aí toda esa locura, non? O sea, consumista, capitalista, o sea, que deixa todo ese montón de lixo, toda esa historia, vamos a facer algo aquí, pero como unha romería, non? Entonces, a base é eso, unha festa que é como unha romería de calquera aldea, non? Con música, xantar, onde se toda a comunidade, diurno, non? O sea, ainda que se foi setendo, e que, ademais, sirva para expoñer outros aspectos da cultura que veñen, se cadra, de outros lugares ou de outros lugares non solamente físicos, sino de outros lugares de creación, non? E, bueno, pois empezou así pouco pensando que íbamos ser, pois, para nós os 100, que somos así conocidos e tal, e que nos juntemos aquí. Bueno, pois, resultou que non, a primeira convocatoria non foron máis que 100, e todo eso fixémoslo na Granxa Maruxa, que era tamén un proxecto de produción ecolóxica, coas súas, tamén, porque está aí, o territorio tamén é produción, non? Entonces, está aí, pois, fixemos ali, e así, foi realmente unha sorpresa o acontecimento, como se desenvolveu, a cantidad de xente que veu, e iso fixo que o ano seguinte se repetise, foi medrando na participación e sobre todo na sorpresa de que se estaba abrindo, digamos, un lugar físico e mental de convivio e unha forma de relacionarse totalmente diferente, non? Entón, pois claro, eso saltou, non? Como algo así, pero non é máis que esa chispa, son os fogos de artificio, porque o traballo está abaixo, con todo, con as diferentes asociacións, coa xente, coa xente que vive nas aldeas de sempre, das que se aprende, o patrimonio inmaterial, evidentemente, como falaba, non? Que é realmente do que temos que aprender para esa nova vida. E, bueno, tratando de facer que todo isto fose sin deixar gran pegada. Nos, por exemplo, a sorpresa era que frente a todos esos modelos de festivais, ali na Carballeira, despois xa empezamos a pasar aos ámbitos públicos, non na Granxa solo, sino recuperar espacios unhos outros no Concello de Monterroso, que estaban abandonados, que empezara a digamos, abrirse ao espacio, e que sempre quedaba todo impecable, limpo, non había, buscábamos xa maneiras tamén de non xerar, digamos, unha produción plástica, non? Sino que fose todo o máis natural posible, e todo foi cadrando así, non? Isto foi tamén creando un modelo para fronte a outros territorios do Estado español, por exemplo, de un modelo para crear tamén ese tipo de encontros, non? Relacionados ou non coa diversidade sexual ou afectiva, pero sí ou xenética, pero sí que foi creando ese modelo. E tamén foi feito de estudo, non? O sea, xente que nos ámbitos universitarios, sobre todo xente nova que estaba facendo másters en Cardiff, en Utrecht, foron levando ese traballo como algo diferenciador, non? Do que estaba acontecendo no ámbito rural dun territorio que, como era Galicia, que é moi periférico para o que se decía frente a Europa, non? Entonces, bueno, o que falamos de deixar esa pegada que seña un encontro que seña sustentable, que teña a componente de aglutinamento social, non? Donde participen todos, donde a propia comunidade se involucre. Entón, ese era o objetivo final, non é só traer algo exótico á aldea, para que os da aldea vexan iso algo exótico, e esa historia de decir, vamos a normalizar, non, naturalizar, que sempre foi a nosa palabra, non? Máis que normalizar as tendencias de diversidade, e entonces non era iso como algo exótico, senón de que ten que sair de dentro. Entonces a importancia foron os propios habitantes do territorio.
Eso é o son os suxeitos. E bueno, aí se foi desenvolvendo hasta que chegou un momento que era o que decía, isto está medrando demasiado, é demasiado mediático xa, é unha cousa xa que está como trascendendo a idea que tiñamos e que se pode convertir tamén en algo pois puramente mediático e como din agora mainstream, non? O sea, esa historia, pois non, hai que volver atrás. Entonces foi unha reflexión de dicir, bueno, pois o decrecemento que además entra totalmente en conexión con un pensamento que está aí na nosa cultura universal deste momento, non? Que o decrecemento, parar un pouco, estamos vendo que cada día máis que vamos como locos, non? O sea, e agora temos que ter xa todos armas e bueno, non sei se haberá xa se queren que haxa algo máis do ano que ven, pero hai moita xente que estamos dispostas a que sí, moitas persoas que estamos dispostas a que eso sexa, de que vai haber futuro, non? E entón estámoslo preparando aquí abaixo, non? E gracias a todos e a todos os que tedes proxectos e estades en proxectos a este nivel, non? O sea, de que se está creando realmente un futuro posible, diferente a toda esa outra historia que nos están mandando. Estou meio así fora das preguntas do tempo. Bueno, o que está aí de fondo que me parece... Eu creo que se pasou outra cousa, Isto non é... No, pero era cortiño, ves? Vale, que bueno, e isto cando foi? Mira, e de repente mata, e isto cando foi? La F en Malibu. Era Malibu. Aquí está, pasa que duraba solo 2 minutos e quedou ese de fondo. Bueno, outra cousa da que partíamos é a cuestión económica. Desde o primeiro momento nos quixemos estar como un proxecto de autoxestión, non? Entón vamos a olvidarnos de podemos ter algunha axuda puntual nunha institución como pode ser o Concello ou unha microaxuda da Diputación de Lugo neste caso, ou así, pero non é mínimo. Entonces chegou un momento que era nos autofinanciábamos pois coa venda de camisolas, chapas, etcétera, pero bueno, a barra do bar e todo eso, bueno, chega un momento que eso tamén é agotador, non? Entonces, bueno, pues chega un momento de que decidimos crear un micromecenazgo que funcionou estupendamente. Por exemplo, para min, que son do século XX, moi sorpresivo de que todo isto funcionase e que dese os seus resultados, non? E entonces así seguimos, non? O sea, e esperamos de que xa reducindo todo ese orzamento, porque xa fuximos máis do espectacular, do contrato, que, bueno, os artistas teñen que vivir e hai que pagalos. E iso é un dereito tamén na cultura. Pero, bueno, pois se cadra, o que vamos a ter é máis participación de proxectos máis pequenos, señan espectaculares, ou de outras manifestacións culturais, como pode ser presentacións de libros, talleres, encontros, debate, o sea, que todo onde haxa unha maior participación e, eso sí, non podemos, se cadra, estendelo no tempo, e inda que se está creando, porque o agrocuir tamén foi un pouco ese algo, un turbillón que foi creando diferentes historias no territorio. E que foi a última oleada, toda esa xente que veu, gracias ao agrocuir, a instalarse aí, a reproducirse, a criar, a recuperar casas, traballar nas hortas. Bueno, esta señora que... Profesora de yoga. Oye, xuro vos que son do século XX. E a mí mandaron un enlace e dixen que se poñen ese enlace. O enlace, pasa que dura 2 minutos, entón... Pois xa está, non poñan máis. E temos que rematar, ademais. E entonces, bueno, pois eso está creando que diferentes proxectos estén tendo cabida na Ulloa. Pero sendo moitas veces digamos, o catalizador o agrocuir. Ahora mismo, pois, me fixo, cando Nuria presentaba o seu proxecto, pois, a última incorporación, Ralf Jürgens, un home alemán que creou un espacio parecido a este para residencias artísticas,
e que trae artistas, sobre todo do mundo das artes plásticas e da música, de diferentes lugares do mundo, e todos implicados na loita contra a altri. Isto tamén, é algo que está aí, a defensa no agroqueer, a defensa do territorio, a defensa da natureza, a defensa dos nosos bosques, do territorio que ven de atrás e que queremos que siga estando aí. Entonces, bueno, forma parte de todo eso. Esperamos seguir podendo aportar todo eso, e outra cousa que agradezo esta conexión que fai que haxa unha rede, unha comunidade dispersa pero en comunicación por todo o territorio galego. Grazas, porque aí está desenvolvendo un traballo maravilloso e que moitos de nós xa nos conocemos, pero que cada vez está incorporándose máis xente e máis proxectos. Entonces, iso é o que dá seguridade para que vamos a ter futuro e vamos a poder facer frente a toda esta outra historia extractivista e de destrucción. E moitas grazas. Moitas veces no territorio danse diferentes proxectos, como é o caso, proxectos que traballan para poñer en valor a memoria de asociacións culturais en tempos de dificultades, como a Asociación Cultural Labrente de Ribadavia, e que dan paso a novos proxectos que emerxen dende o espírito e impulso da mocidade e de colectivos moi vinculados ao territorio e que deciden emprender dende o territorio, compaxinando o empresarial co asociacionismo. Agora vai nos falar de dous proxectos de Ribadavia, Ainhoa Viñuela, que é diseñadora de contidos gráficos e audiovisuais de profesión, bailarina de vocación. Ela fundou unha empresa coa súa socia Blanca, A&B, en Ribadavia, pero Ainhoa tamén é profesora de pandeiretas do Ribeiro e vai nos falar agora de Arteficial e da MIT de Ribadavia. Pois moi bo día a todas e todos. A verdade é que estou un pouco nerviosa porque, claro, de repente vir a presentar estos proxectos tan valiosos, tan fermosos que para min representan tanto, pois dame así como un pouco de medo estar á altura, pero vexo tamén moitas caras amistosas, amigables, xente coa que traballando aprendín moito e foi tamén grazas a estes proxectos. Entón, vou a poñer o tempo porque me dá medo pasarme. Sí, vos agradezo. Porque tampouco teño moita experiencia así falando e cando non sei, o que sinto moitas veces a xente me di cando falo destes proxectos é que falo con moita paixón e é que verdadeiramente así como o vivo. Entón, bueno, tamén como teño que falar de Arteficial e da MIT, intentarei non ser clara e inda que as cousas tamén e os proxectos están de certa maneira mesturados. Pois Arteficial, empezou por Arteficial, que é un colectivo de mozos e mozas de Ribadavia, ou polo menos cando empezamos éramos máis mozos e máis mozas, e que nace co obxectivo de potenciar actividades e ter actividades culturais no lugar onde vivimos que nos gusten e que sexan un pouco é como as necesidades que nos tiñamos de vivir cultura non sentíamos que estiveran cubertas. Entón dixemos que é mellor que nós para leválas a cabo. Teño que dicir tamén que, claro, nós, Ribadavia é unha vila, que non é un espazo urbano, pero tampouco é unha aldea. Entón temos, eu creo que tamén un carácter que algunhas veces atopámonos en terra de ninguén, porque nas aldeas non nos ven como unha aldea, pero obviamente as cidades tampouco. E eu creo que iso tamén conforma un carácter e un xeito de facer as cousas. Ribadavia tamén ten unha cousa que eu creo que é diferenciadora con outras vilas do país, e é que existe un tecido asociativo moi forte. E prácticamente a actividade cultural forte da vila é iniciativa de veciñas e veciños. Traballo de xente que nos xuntamos
que temos un desexo e levámoslo a cabo. Entón, iso tamén, claro, é moi doado, porque eu dende pequena vin xente asociada, vin xente facendo cousas, vin xente deseñando proxectos, e é unha cousa que ti vas collendo dende pequeniña. Eu levo vendo teatro dende que son unha nena cativa, e non só iso, fui voluntaria dende o principio, pois porque era o que facíamos todas, viñamos da piscina e nos íamos a vender entradas tamén. Entón, iso tamén fai que ti teñas un vínculo coa cultura dun xeito moi orgánico e sintas que é o que precisas, en realidade, non? Que é como queres medrar e como queres construir unha realidade. Pois, nos con Arteficial, un pouco que buscamos tamén é poñer en valor o rural, o espazo no que vivimos, revalorizar de outra maneira non tan institucional o que é o conxunto histórico maravilloso, o espazo onde vivimos, e tamén crear sinerxías con outros colectivos. Nos comezamos un pouco porque a actividade estrela de Arteficial é o festival, un festival que facemos o primeiro fin de semana de setembro, e que agora mesmo nos creemos que dimos como coa fórmula ideal. Nos comezamos, eu non estaba nos comezos, dende o principio, como parte do equipo, non traballando dun xeito máis comprometido, simplemente era voluntaria, como moitos outros colectivos da vila. Pero Manu, meu compañeiro Manuel Araujo, que está aí, que tamén é unha persoa que me encanta traballar e da que aprendí moitísimo, el sí que está en dos inicios, e por favor, se consideras que hai que apuntar algo, é benvido. Creo que pasou por moitas fases o festival, e dun xeito moi orgánico chegamos aquí. Nos ao principio tiñamos a idea de que había que encher, que era importante que viñera canta máis xente mellor. Entón, a nosa idea sempre, o punto de partida era facer o festival o que nós quixéramos ir, pero telo na nosa vila, porque era o que tamén queríamos compartir con veciñas e veciños. E claro, chega un momento que ti cando comezas, ademais con esa enerxía desbordante, non, da xuventude, dis, non, isto hai que encher, vamos a traer esta banda de non sei onde que fai un ruido con vasos de cristal, pero tamén temos que traer de repente a Defcon 2, porque así vai haber moita xente e vai ser o tirón. Dun xeito moi natural decatámonos de que esa non era a nosa fórmula, o que nos queríamos facer. Unha, porque arriscábamos demasiado e poñíamos demasiados esforzos nalgo que non nos estaba representando. Entón, pouco a pouco, fomos chegando ao festival que temos agora. Un festival que pasamos a chamar Romaría. Pasamos tamén dun xeito natural a decatarnos de que nos estábamos movendo nas marxes e nas periferias e que eso nos encantaba, porque eran lugares onde atopábamos colectivos, festivais, xente que estaba traballando dun xeito moi semellante ao nós, e que eso era maravilloso, porque en realidade nós non formamos parte do eixo atlántico, e eso tamén parece que hai cousas que só acontecen por aí, e non, e ti creando este tipo de actividades atópaste con xente que ten os mesmos desexos que a ti e das que aprendes moito. Por iso tamén este tipo de encontros son moi útiles, necesarios, polo aprendizaxe, pero tamén polo recoñecemento, como, non sei, eu marcho máis orgullosa de aquí, non sei, creo que teño ese sentimento reforzado. De quen parte o proxecto? Pois é un proxecto completamente veciñal, xente que nos juntamos e que temos unhas mesmas inquedanzas. Agora, tamén nos vamos atopando ao longo dos anos, hai como un problema que se repite, e é a renovación, que moita xente sae do colectivo ou porque se vai da vila, porque se cansa, porque ás veces tamén viña falando con o meu compañeiro Manu, vivimos nun mundo no que os ritmos de traballo nos teñen tan absorbidas que se nos esquece ás veces o que necesitamos de repente frenar, xuntarnos con outras compañeras e deseñar
cousas que nos gustan e que nos sacan da rutina e que ademais nos despertan logo as ganas para facer outras cousas, que bueno, sí que fai que perdamos ás veces xente na asociación, pero vai entrando outra. É tamén moi útil no que é Ribadavia, hai unha oficina de información juvenil que xestiona Manuel e que trae voluntarios e voluntarias europeas. E eso tamén nos dá como de repente moito, bueno, ás veces un chute de enerxía tremendo, porque ven xente cuns perfis e cunhas ideas que nada teñen que ver coas nosas e un aprendizaxe pois moi bonito. E tamén sosténse a través dos lazos que vamos creando con outras asociacións. Dende o comezo houve xente que vimos que traballaba un pouco na nosa liña, como a Metamovida, Doppler, el Pueblo en Ourense, tamén co Museo Etnolóxico de Ribadavia, porque temos a sorte de que hai unha xestión maravillosa que están desexando abrir as portas para que a xente vai ao museo e que o museo tamén saia á rúa. Entón, sí que é un proxecto que se sostén de veciñas e veciños. Ademais, nós temos, grazas a o xeito no que plantexamos o festival, gozamos dunha independencia total. Nós non nos debemos a ninguén máis que a nós mesmas e a nosa comunidade. Podemos facer o deseño de cartel que queiramos, a organización das actividades que máis nos apetezan, bueno, pois eso tamén fai que traballes dun xeito moi libre e moi prestoso, porque sabes que o que vas a facer é para ti. E logo, este tipo de colectivos tamén o que teñen é que cando empezas nova é unha aprendizaxe total. Algúnas foinos moldeando un pouco cara ao que foi logo o noso camiño profesional, porque cando nós estábamos estudando na universidade hai 20 anos, a xestión cultural casi era unha palabra, unha expresión que nin se coñecía. E nós, sen darnos conta, fomos convertíndonos de alguna maneira en profesionais vinculadas á xestión cultural. Vou saltando un pouco de ideas, porque como vou de tempo? Vale, pois vou a seguir un pouquiño o guión, que, bueno, en realidade, pois sí, o grado de participación da comunidade é alto, receptora e acolledora e colaboradora. Nós tamén, o existir esta rede de asociacionismo que existe, o que pasa tamén é que imos cruzando e axudándonos entre todas, non? Pois un colectivo que o da Festa da Historia ten moitísimo material, pois préstanos material. A Noite Mega, veñen as mozas da Noite Mega, nos fan quendas na barra, nos tamén colaboramos axudándolles a veces a deseñar ou a buscar bandas que toquen na Noite Mega, e estes cruzamentos son moi interesantes. A que nos levan tamén este tipo de cruzamentos? Que ti xeres vínculos afectivos con persoas que igual son moi diferentes a ti, pero atopaste en puntos que igual de xeito que ti tiras millas na túa vida e son as túas amigas as do cole, e logo con isto non. Tamén se serán vínculos interxeracionais. Nos, nun principio, cando creamos o festival, non sabías, como todo, non sabes cara onde tirar, e ao final acabamos dándolle importancia a este tipo de relacións interxeracionais, que toda a veciñanza sexa benvida, que teñan tamén alicientes para vir, que sexa un espazo aberto. E claro, que temos nos tamén a favor? Os condicionamentos que existen na vila, a singularidade do entorno. Iso é algo que obviamente non é alleo para ninguén, pero nos mesmas, ao vivir ali, parece que se che esquece o sitio no que vives. E de súpeto faz ese exercicio de decir, es que isto que hai aquí non hai noutro lugar, e nós temos ademais a capacidade de poder usalo, porque son espazos que se prestan para iso. Entón, pouco a pouco fomos virando cara a este tipo de festival sostible, apareceu a palabra sostibilidade nas nosas reunións, e a sostibilidade que ten moitísimos aspectos, non? Tamén o que falaba Braulio, de nos rematar o festival e que o día seguinte as veciñas digan, jolín, é que aquí nadie diría que onte estiveron 1000 persoas bailando, bebendo, comendo, porque
non queda unha pegada de lixo. Eso tamén, de súpeto para nós, eran cosas máis importantes que encher un turreiro de xente. Tamén este tipo de traballo pensando na comunidade, pensando no espazo, o que nos levou foi a querer a ser conscientes da dimensión que o noso territorio pode acoller para un festival. E logo, claro, contamos obviamente coa problemática, porque o noso problema máis grande é os cartos. De onde sacamos os cartos? Como todas as que estamos aquí. Entón, case sin querer, tamén vaste especializando en bandas pequeniñas, que son as bandas ás que ti podes acceder, e iso tamén foi nos dando un carácter, porque moita xente fala do artificial como o sitio que ir a descubrir bandas, que isto, por unha parte, foi porque nos tiñamos esa inquedanza e queríamos salirnos do circuito onde todo o mundo pode ver pois a Xoel López e Iván Ferreiro 50 veces ao longo do brao e do ano, e está moi ben que haxa espazos para iso, pero nós necesitábamos outras cousas. Entón tamén, así, dun xeito un pouco sin querer, fomos deseñando ese tipo de festival. Logo abrímonos a ter un mercado de arte, de artesanía, de roupa de segunda mão. Sempre poñemos o foco nas bandas locais que teñan un espazo na súa vila, obviamente para tocar, o cartel que é ese equilibrado, que haxa presenza de mulleres, de homes, que haxa bandas galegas, que haxa... Nós tamén unha cousa que creo que nos enseguida tivemos moita curiosidade e que non se dá moitos festivais da Galiza, é que ollamos para Portugal, porque nós témolo a 10 minutos. Entón, dende hai moitísimos anos nos levamos programando bandas portuguesas e un gustazo, verdade, que ir a Portugal a comer o bacallao e falas, pois son da Galiza, e falas de artificial e hai xente que lle vai sonando este festival. E pois, que máis? Outra cousa que tamén é de... Estou falando aquí cousas que se van cruzando de artificial e da MIT. É un festival gratuito, aberto, circulante, en horario diurno. Esas son características que nós, cando éramos máis novas, decíamos, no, como vamos a empezar ten que ser de noite para que empece a festa. E foron cosas que fomos mudando. E ás veces o da gratuidade é pois algo que está aberto para min a unha discusión super sana e necesaria, pero que de momento nós, como temos plantexado, creemos que neste tipo de festival enténdese que se así, e si que buscamos financiamento da xente de maneira voluntaria, pois mercando as camisolas, o material que temos do festival, etc. Non? Porque xa creo que é un festival que todas coñecedes. De que en parte, así respondo rapidamente as túas preguntas e bueno, os vídeos mando por WhatsApp. A mí, a diferencia da artificial, o funcionamento é un pouco diferente, é unha fórmula mixta, que tamén é moi interesante, é dicir, é un proxecto do Concello de Ribadavia no que o traballo se contrata, hai empresas profesionais que se contratan e que dan os servizos, pero logo hai tamén traballadoras e traballadores do Concello que durante todo o ano teñen o seu traballo e durante a MIT se dedican á Mostra Internacional de Teatro e logo tamén unha forte parte voluntaria. Entón, iso dalle un carácter moi específico ao festival e que non, por xente que ten falado do festival, non se dá en moitos lugares. É sí que unha iniciativa completamente atravesada pola comunidade local e iso vese dende a cantidad de xente voluntaria que participa até os bonos en maior medida son de xente de Ribadavia. As entradas, vedes que a xente que vai ao teatro é xente de Ribadavia. Non é só xente que veña do mundo das artes escénicas, non. Veciños e veciñas tamén teñen un interese moi grande do que é a MIT. E é moi fermoso porque se fala con moita fachenda da MIT. E eu creo que ti, que como festival chegues a calar na xente desta maneira e que falen, e que cando vayan por aí digan, pois si, es que en Ribadavia hai un Festival Internacional de Teatro, pareceme
que aí hai un éxito conseguido. Pois eso, a comunidade implícase co voluntariado, co préstamo de material, porque moitas veces ven unha compañía de Chile que necesita 7 sillas, cada unha dunha cor e dun tamaño, e enseguida ves movilización de veciñas buscando as cadeiras. Isto tamén notan as compañías, porque o ser un festival desta envergadura, pero nun lugar como unha vila, ten cousas positivas, pero tamén ten cousas negativas. As instalacións non teñen as características que a nos gustaría ter. E ás veces eso notase. E hai compañías que igual chegan e se quedan un pouco así, e a nada que coñecen o tipo de festival, que coñecen a calidade humana do equipo, esquécese por completo. Obviamente son cousas que se teñen que solucionar, pero xa, e unha das nosas tamén como demandas, pero, bueno, tamén hai outros ritmos, non teñen que ver cos ritmos que hai noutros festivais, que a produción vai como moi a saco. Eso son cosas que nos vivimos escoitando a xente dende inicio e que veñen, e logo presentación de pezas en lugares insólitos, dalle un carácter moi específico ao festival. É un lugar de acollida non só para as compañías que veñen de fora, sino xente das artes escénicas que consideran ás veces que a MIT é un campamento, que iso tamén é moi bonito, porque que denominen como un campamento implica que hai que hai aprendizaxe, que hai encontro, que hai diversión. Eu teño vencellado o dos campamentos a todas estas ideas. E, bueno, logo é evidente que a ponte internacional é clara e é necesaria, e que se crean unhas alianzas moi fructíferas. Seguiría falando, pero vou a respetar o resto de compañeiras e sinto ter sido así un pouco... No, despois na segunda parte seguiremos falando dos proxectos. Moitas grazas. Nada, grazas por... Estamos creando como unha paisaxe diversa fronte á historia tan longa que pode ter a MIT de Ribadavia, con 40 edicións e con vínculos no teatro independente do movimento abrente dos anos 70. Agora imos falar dun proxecto moi noviño, porque ten un ano de existencia, un proxecto de Sarria, da aldea de Manán, que se chama A Palleira. Vai nos falar Noel Quintela, un proxecto familiar. Noel é bailarín, estuvo en Barcelona, traballou en Donostia cunha compañía de danza, se chama Dantzats, e en 2022 presentou a súa primeira creación, que se titula O Panda Vermello, no ciclo Mexer do Museo de Historia Lucense, pero agora vai nos falar como un dos xestores do proxecto A Palleira de Manán de Sarria. Cando queiras. Vou poñer só así unhas fotiños de fondo para que vexades como é o espazo e para que se vexa un pouquiño tamén, que non sexa só palabrería. Ai, sí. Eso, bueno, hola, son Noel, como xa dixo Roberto, o proxecto da Palleira é un proxecto moi noviño, é un bebé, ten un aniño. Abrimos as portas no 24, que foi xusto cando cumpliu 100 anos o propio edificio da Palleira. É un edificio que forma parte da Casa de Quintela, é unha casa labrega, bueno, xa se ve aquí, ten toda a estrutura conservada como era originalmente, coa pedra ca madeira. Na casa, bueno, hai unha casa nova, unha casa vella, unha palleira e un establo. É unha casa que ten moita historia. Está en Manán, en Sarria. É unha aldea pequeniña na que a xente basicamente adícase á gandeiría, a xente que está ali ainda vivindo. Hai xente que tamén vai e volve de Lugo e de Sarria, pero sobre todo, pois, bueno, é unha aldea que ten a día de hoxe 60 habitantes, moi pequeniña, pero na que pouco a pouco pois vai medrando tamén tanto a nivel de familias como a nivel de crianzas. Van nacendo nenos novos e desde o 20, que foi na pandemia, pois eso, temos cada vez máis vida na aldea e a xente tamén vai voltando, como a eu, por exemplo, ou a miña
prima Ángela, que tamén voltou, estamos indo máis por estas razóns. Entón, a nivel de espazo, é un espazo que, como xa dixen, ten 100 anos de existencia, abriu fai 2 anos as súas portas, sempre foi un espazo moi híbrido, no que se facía matanza, no que se guardaban ferramentas, no que se guardaba a palla, no que se guardaban os animais como establo, como corte, no que se guardaban os coches tamén, o sea, sempre tivo este carácter de espazo variable, no? Dependía como da época de historia, tiña unha función ou outra. É un proxecto que parte da familia de Quintela, porque é unha familia, bueno, por sorte, eu medrei nunha familia que sempre tivo unha orientación moi cara ás artes, e sobre todo cara ás artes vivas. Miñas tías fan teatro desde sempre, miña tía fai cerámica, foi sempre un contexto no que se promoveu a creatividade. E elas formaron a Asociación Cultural Crearte fai 15 anos, que sobre todo tiña unha actividade cultural na vila de Sarria, no edificio da Unión, que é un edificio privado, indiano, dunha sociedade privada, que tiña unha sala bastante grande que cedía para este tipo de cousas. Entón, Crearte, polo xeral, sempre tiña actividade neste espazo, e era máis unha oferta para a vila de Sarria e arredores. Pero no 24, cando a palleira abriu, convertiuse na sede de Crearte. Entón toda a actividade de Crearte pasou a ser neste espazo. Nos seus inicios, Crearte estaba máis enfocada ao autocoñecemento, a crecemento persoal, faladoiros, obradoiros de yoga, de danza terapéutica, teatro terapéutico, alimentación macrobiótica, ecolóxica, este tipo de cousas, porque, bueno, respondía un pouco a unha necesidade dunha comunidade sarriana que tiña ganas de aprender neste eido, non? Pero, a día de hoxe, tamén ten un enfoque moito máis cara a artesanía, a danza, a música, o teatro, e, sobre todo, a poñer en valor o entorno, poñer en valor o patrimonio material e inmaterial da nosa zona. Obxectivos que ten, como xa dixen, sería unha mellora e posta en valor do territorio. Facemos limpezas do río periódicas, mensuais, de feito, agora, grupos de xogo con nenos que son na natureza, obradoiros de reciclaxe de papel, diferentes cousas que teñen como este eixo coa natureza e co entorno. Conservación do patrimonio, como é o feito de que se restaurou o edificio tal cual como era, conservouse toda a súa estrutura orixinal, tanto dos teitos como das paredes, que eran todas como de pedra e con vigas moi boas de madeira. Temos un proceso de arquivo documental sobre o tear, que a miña tía avoa Josefina aínda o fai, de feito, e temos esta sorte de ter como este museo vivo nela, como para poder gravalo e preservalo para, idealmente, poder aprendernos tamén dela no futuro. Facemos cinema, bueno, traemos cinema e teatro en lingua galega, porque a lingua tamén é algo vertebral do proxecto, e obradoiros de diferentes cousas, de pan no forno de leña, de danza tradicional, música tradicional, con esta idea do patrimonio. E tamén gustaríanos, xa o somos, servir como punto de encontro interxeracional. De feito, a día de hoxe somos moi conscientes de que o noso público é moi variado a nivel de idade, veñen tanto nenos de 4 anos como xente de 94. Isto tamén creemos que é moi importante, sobre todo nunha aldea que igual non está tan cohesionada a día de hoxe, en la que o único punto de encontro así un pouco máis común é unha escola antiga na que se fan comidas de veciños, na que se fan contacontos e se fai maxia para nenos, pero é como unha razón máis para xuntarse e para misturar xeracións. E logo, a cousa así un pouco máis como de base, que sería descentralizar a oferta cultural da vila de Sarria para o resto das aldeas da contorna. Dinámicas que ten peculiares este espazo é, a nivel, a arquitectura do espazo é peculiar xa de por sí, porque é un espazo que é a vivenda familiar, é dicir, non é un espazo só dedicado a esta función cultural, sino que tamén ten vida, a xente da familia aínda está ali vivindo. Entón, o espazo ábrese de maneira puntual para estes eventos culturais, pero é un espazo íntimo, que aínda segue sendo íntimo e familiar.
A nivel de programación tamén é peculiar porque desde o inicio tentouse sempre manter un diálogo coa comunidade para facer un equilibrio entre o que nos queremos traer e que pensamos que é interesante levar a Manán e o que a xente da propia aldea tamén precisa ou quere ver. Seguindo por este camiño, a nivel de participación, a xente realmente respondeu moi ben. Antes xa de abrir o espazo tivemos conversas con toda a xente da aldea tamén, porque queríamos saber os seus horarios de traballo, a nivel de disponibilidade, cando podían vir ou non a ver as cousas. Ata agora, pois, casi todas as veciñas de Manán teñen estado nas actividades dunha forma ou doutra, e tamén ven moita xente de Sarria e da contorna de Sarria. Si que é verdade que esta participación non é sempre estable, non é regular, e é un pouco imprevisible, porque tamén pode ser por diferentes razóns. Pensamos que pode ser por falta de disponibilidade horaria, tamén por un pouco de extrañeza, porque ao final estamos levando propostas de danza contemporánea, propostas de performance un pouco máis experimentais que poden facerse un pouco raras para alguén que está habituado a ver igual unha peza de teatro ao ano ou ir a unha verbena, que son cousas máis habituais na zona. Pero, bueno, o rol da comunidade suele ser, ademais de receptor, colaborador, porque nós, de feito, o que queremos é participar con todas as asociacións culturais e persoas que se dedican á cultura de Sarria, e moitas das propostas que traemos son de persoas locais. Entón, ademais de ser receptor e participador, e tamén, como no caso das limpezas do río, pois a xente involucrase de forma directa nas accións. Condicionantes que puido ter este proxecto, pois, bueno, Crearte, aínda que empezou, bueno, estivo durante 15 anos en Sarria, cambiou nestes últimos 2 anos a súa actividade a unha aldea de 57 habitantes cando estaba nunha vila de 10.000, entón xa de por sí, bueno, e que está a 5 km do núcleo, entón xa de por sí foi un cambio na accesibilidade bastante grande, pero tamén fixo que mudase o noso enfoque cara a un enfoque máis conectado co entorno ecorural, que antes pois estábamos no centro da vila, non había tampouco moito que conectar. A nivel demográfico, ao estar nunha aldea, claramente o público é un pouco máis embellecido, pois porque o rural está embellecido, pero tamén medra cada vez máis o público infantil, porque temos unha sección de Crearte que se chama Crearte Cendo, que é a que se dedica como a actividades máis de xogo e de crianza, nas que colaboramos coa Escola de Manán. Outro factor de cambio bastante grande foi o feito de que a miña prima Ángela e máis eu adicámonos de maneira profesional á danza e ás artes escénicas. Eu son bailarín, son creador e son profe tamén de danza, e a miña prima Ángela, pois, o mesmo. Entón, realmente, isto, nós sentimos que é unha clara herdanza dun contexto no que sempre se cultivou a creatividade e as artes, e que se nos deu como unha perspectiva de que era posible adicarse ás artes de maneira profesional. Entón, bueno, tamén que se nos dera un espazo ao que poder voltar e seguir, por exemplo, dando aulas na nosa casa, programando a persoas do noso entorno artístico para que veñan traer tamén o que aprendemos fora, e a vez tamén continuar aprendendo na nosa casa e dando pois contextos ás crianzas que veñen novas para que sintan que poden ter este mesmo camiño. Vale, estou xa acabando. Nada, a última cousa, a nivel económico, que é o temazo, que sería o último condicionante así máis heavy que hai, é que sempre Crearte foi unha asociación autoxestionada. É dicir, as persoas que ofrecían os obradoiros e os faladoiros polo xeral eran ou persoas da comunidade ou da familia ou persoas achegadas, entón pois nunca se pediu nin nunca se buscou ningún tipo de financiamento. Si que é verdade que houve colaboracións puntuais co Concello de Sarria e tal, pero como que sempre foi algo bastante autoxestionado. Pero a día de hoxe, tendo en conta que queremos abrir a programación a Portugal, por exemplo, porque é o lugar onde máis traballamos Ángela e eu, porque hai máis oportunidades na danza que aquí, queremos traer tamén ese contexto cara aquí, xerar este diálogo, queremos tamén ofrecer sempre prezos accesíveis para todo o mundo, para que realmente calquera persoa poda asistir ás actividades, e
facer que o proxecto medre. Entón, pois sí, a intención sería buscar máis financiamento, pero tamén temos que aprender porque non temos moita idea sobre iso, para poder seguir dando condicións dignas tanto a xente que traballa en Crearte como a xente que colabora con nós. Moi ben, moi ben. Antes da pausa café quedanos 3 proxectos por presentar, logo despois faremos unha visita e nesta segunda dinámica pois seguiremos falando dos proxectos, dos seus retos, que é sobre todo escoitar a comunidade, facela participar e que a comunidade na que se instalan iniciativas pois non te vexan como un marciano ou como un paracaidista. E un reto moi grande, sobre todo, cando é un proxecto multisede, é dicir, que non está nun único lugar, que é do que imos falar agora, que é o de outono fotográfico. Para iso temos a Xosé Luis Vázquez, Che, para os amigos, sí, se queres podes vir para aquí, é director da editorial Difusora, pero tamén coa marca Edenia, pois ten realizado deseños gráficos, curadurías, de proxectos, de exposicións, e é un dos codirectores do proxecto Outono Fotográfico, que é o proxecto escollido parte da cidade de Ourense, pero desenvolvese en moitos outros lugares, como nos comentará agora Che, se non cambia usted. Bueno, antes de nada, quería daros as gracias por estar aquí. Os anfitrións, desde logo, isto é unha xoia, precioso. Perdínme, por suposto. Saludar a Encarna, porque temos moitas cousas. Estes anos tivemos aí os xurados do Premio Galicia de Fotografía Contemporánea xuntos. Bueno, sempre unha anfitriona fenomenal tamén en Lugo da exposición, e a nova directora da MIR, porque estou en contacto indiferido a través de Gena, non? Por oír os cuartos. E, por suposto, Roberto, que tivo a ben acordarse de mí, e quería excusar, xa para finalizar o protocolo, a Víctor, porque ten o pai operado, ben, o sea, sale desta sala, pero quería vir, Víctor, despois falarei moi brevemente, dir porque é unha mala persoa, pero é xunto comigo e con Nicole, as 3 persoas que suscribimos o Festival Outono Fotográfico sen ninguna axuda máis, nin medios, dende que tomamos o control no ano 11 eu, e despois el se incorporou 12. Ben, o Outono Fotográfico é un festival que nace con unha exposición de 4 persoas na Casa da Xuventude de Ourense. A Casa da Xuventude de Ourense tivo a gran sorte de que a tocou o dedo de Dios, que deu así, e apareceu Benito Losada dirixiéndoa. Benito Losada é un dinamizador sociocultural que morreu, socio de Land Rover, que era a asociación dos dinamizadores socioculturais progresistas deste país, e que dirixiu a Casa da Xuventude ata o 2010, ata o 2011, hasta fevereiro. Entón, il era unha persoa tremendamente activa, o sea, con unha capacidade de xestión descomunal, e decidiu que en novembro, que en Ourense, que non había moitos actos, e entón, aí estábamos unos amigos, que éramos fotógrafos, que non falábamos de fotografía, reuníamos os xoves que pasábamos de coña. Eu recordo falar de fotografía mío 2 veces, en varios anos, facíamos algún taller entre nós, éramos basicamente amigos fotógrafos e fotógrafas. E entón, ir aproveitando ese medio, dixo, pois, por que non lanzamos esta iniciativa, Outono Fotográfico, o nome moi, como vedes, moi literal, Outono Fotográfico, punto. E entón, empezamos 4, e fai agora 40 e pico anos, non? Entón, ben, foi el, por lo tanto, o ideador e o director. Despois falarei dos métodos, non? Director ata 2010.
eses amigos que nos reuníamos ali, acabamos formando a agrupación fotográfica, creo que se chamaba, non sei se Urensán. Esa asociación fotográfica que comecei eu presidindo porque o Benito era unha persona de embolados. Es decir, calquera persoa que estivera ao lado recibíamos encargos enseguida que atendíamos con moito placer, por suposto. Bueno, todo isto correspondía a la siguiente viñeta. A esta, non? Benito está aí tendes os logotipos, aquí aparecen moitas cosas do outono, por puro egoísmo e por placer deciros que todas foron diseñadas por min. É dicir, todo o que aquí aparece está fotografiado, diseñado, porque dende os inicios foi unha persona responsable da imaxe, do outono fotográfico, que acabou constituindo a colección dos cartaces, o núcleo teórico da miña forma de facer fotografía, que algún día pois hai que dedicarle máis tempo. Ben, Benito, como era membro da difusora, pero non era un membro calquera, a difusora foi un editorial, porque agora está en stand-by, o que pasa que usamos como selo, como marca, está dentro do estudio, do noso estudio de deseño, e entón, il, xunto con Xavier Paz, que é outro elemento curioso, Ourense é unha ciudad que se fai unha historia, unha colección de persoas moi particulares, ¿no? O sea, un día habría que entrar ali con un criterio, bueno, vamos a ver, non sei, como se fora unha especie de tribu, antes de que chegaran os americanos, unha tribu india, bueno, pues isto é igual. Foron nos liquidando a todos, a vida, basicamente, e despois unha parte importante o poder político, ¿no? Pero bueno, eso, despois, na segunda parte se quere falar. Entón, Benito chegou un momento no ano 2010 lle consultamos porque estaba a punto de xubilarse por unha circunstancia que despois veremos e lle comentamos, bueno, entre todo o que creaches e xeneraches, con que te queres quedar, porque non lle vas deixar a administración, é dicir, habrá algo que queras ti preservar e desenrolar dentro de Difusora, non? Difusora é unha editorial, pero sobre todo é un grupo de incordiantes, é dicir, non somos activistas culturais e publicamos libros, pero fixemos moitas máis cousas que publicar libros. Entre outras, il decidiu que sería o outono fotográfico e as xornadas de banda deseñada. A banda deseñada é un nome que il acuñou para distanciarse da palabra cómic anglófona, entonces é unha cosa, interveu en moitas facetas de Benito, non? Unha delas foi esta, e nos dixemos, vale, pois para adiante, preparamos unha oficina en Difusora, no local, vamos a ver, espera que teño que coller yo tan anillo de que ao baixar os dedos sube máis. Entón, Benito estaba moi enfermo, como poñais, estaba moi mal, sabes? Tiña un cancro potente. Eu recordo, traigo a colación esta foto, este cartaz, porque, ademais, eu falei con él, tratábase de facer unha especie de exconxuro, é dicir, de que unha fotografía en negativo asumira toda a negatividade da vida, incluída a súa enfermidade, e que curara, non pasou. Pasamos a outro tema, esta é unha anécdota, pero para min fundamental. Algúns datos do último off que dirixiu Benito Losada para que teñades unha perspectiva da importancia que tiña o festival. Ata este momento é un festival dirixido dende a administración pública. Hai un director dunha casa de xuventude, uns funcionarios, funcionarias, sobre todo, que o axudan, o sea, que fan o seu traballo laboral axudando. Nese ano, pois, hubo 74 exposicións individuais, 29 colectivas, estamos falando seguramente de ao redor de 300 fotógrafos aproximadamente. Hubo 7 workshops, talleres, obradoiros,
e colaboran 76 entidades públicas e privadas. É dicir, a sinerxia que se xenera dentro da Casa da Xuventude é espectacular. Estamos falando de que na provincia de Ourense había 42 exposicións repartidas por toda a provincia. Ben, morre en febreiro de 2011, comezado o ano, xa faláramos dun logotipo un pouco especial, bueno, eu tiña na cabeza, por eso se varía un pouco xa o logotipo do tono fotográfico, e legounos unha xoia sociocultural, é dicir, non hai evento en Galicia estamos falando de eventos autoconscientes, non de festas populares, nin do entroido, nin de todo o que se xenera pola cultura popular. Como evento autoconsciente de programación, era xa daquelas con moito máis importante de Galicia. É dicir, non había, nin creo que haxa hoxe en día ninguno que o supere, non? Entón, reconstruímos, o sea, caeunos encima para ser, as funcionarias foron maravillosas, bucear en todo o seu arquivo, rescatar toda a súa rede de contactos e un por un telefónicamente con visitas entre febreiro e finais de xullo dese ano logramos incorporar a toda esa xente a nova edición do tono fotográfico que a mí me sorprendeu porque, claro, eu non era nadie para eles. O tipo facía os cartéis, vamos, non. E foi increíble porque, de repente, fixemos unha edición que quero recordar que era con 121 exposicións en toda Galicia. Nos xa salimos de Ourense, é dicir, xa hai, logramos contactos con Santiago, a Coruña, cos concelleiros de Cultura, de Cultura, que nos facilitan a entrada en 5 ou 6 salas en cada ciudad. Chegamos a vilas da magnífica ciudad atlántica de Galicia que nos ten arruinados os do interior, a todo que, bueno, estivemos en distintas, ahora de memoria non o sei, pero bueno, está todo publicado. E salvamos esa edición e a miña obsesión en aquel momento. Había unha persoa que axudara a ir na edición anterior, que me axudara a mí a organizar todo isto, que aportou 7 ou 8 exposicións, e que realmente a miña obsesión era outra do que tiñan todos os que andaban ao redor do outono, incluído eu, cando criticaba. Despois non mencionaré a anécdota que é moi simpática, que era analizar, o sea, eu teño un defecto, son moi crítico e moi analítico. O sea, necesito saber exactamente onde piso inda que sea mentira. Me da igual. A mí eso xa, que sea mentira ou verdad, se eu o vexo como un chan. E entón, a análise do tono fotográfico preocupaba moito, porque Benito era unha máquina, era unha especie de autómata da dinamización sociocultural. Era na Casa da Xuventude, era con moita diferencia, vamos, nada que ver, a Delegación de Cultura en Ourense traballaban 2 días. Chegaban os cuartos da Xunta, repartían as asociacións, pero o traballo cultural en Ourense facía a Casa da Xuventude, a todos os niveis. Despois tamén entraremos nisto. Por lo tanto, esa foi unha primeira miña obsesión, e entro en un tema que vou intentar facelo moi rápido, porque eu non sei como andamos de tempo. Os 10 minutos pegan. Xa os papeles. Moi ben. Hola, bo día. É un placer estar aquí. Grazas ao Consello da Cultura Galega por convidarme, en especial a Comisión de Xestión Cultural, en especial a Roberto, tan guapo como sempre aquí, e tan inteligente como esta selección de proxectos do eido rural. Moitas gracias tamén a Casa Bella e quien a Miadoso, nesta aldea da Llariz tan bonita, que é unha casa da danza e un exemplo de como se pode facer un modelo de artes vivas e do movimento nun territorio intermedio con construcción rural como este, e dotarlo de todo sentido. Isto... Rubén! Como se poña? Non veo pen. Bueno, da igual, comezo a falar. Bueno, son
como dixo Roberto, eu son Uxío Novo, veño da Fundación Novoneira, veño a falarvos dun proxecto moi especial que se chama o Festival dos Eidos. O Festival dos Eidos alcanzará este agosto a súa 10ª edición, a súa primeira década de funcionamento, cun obxectivo moi claro. O Festival dos Eidos é un festival de todo en Galicia. É un palabra que se utiliza para calquer tipo de programación cultural concentrada no tempo que ten un tempo moi determinado de duración e unha continuidade no mesmo. Nos, o Festival dos Eidos, como decirvos, levantad a man os que estivechedes no Festival dos Eidos algunha vez. A ver, 1, 2, 3, 4, 5, tal. Vale, levantad a man os que estuvechedes no Courel na Fundación Novoneira algunha vez. Xa comezamos a subir. Unha das cousas interesantes do Festival dos Eidos é explicarte nun día o que se fai na Fundación Novoneira durante todo o ano. Levantad a man os que estivechedes nalgún acto da Fundación Novoneira fora do Courel algunha vez. Xa, moi ben, perfecto. Levantad a man os que lechedes os Eidos. Mirade que cuarto da ESO e en segundo de bacharelato lese os Eidos, o sea, estades aí, pasa como culises de Joyce, non? Levantad a man os que coñecichedes algunha vez a Uxío Novoneira, meu pai. Moi ben, isto que se chama unha potencial fanbase, que dicen os sorteras. A partir de aí, traballamos. Entón, o Festival dos Eidos, como vos dixen, nace nun momento moi especial, no ano 2013, cando estábamos nun contexto de contracción orzamentaria das políticas culturais e había moi pouco diñeiro para facer cultura, moi poucas liñas, moi poucos recursos públicos privados aos que aterse. Polo tanto, tivemos que facer un festival para conseguir recursos, porque para outro tipo de programación non había. O Festival dos Eidos faise na Fundación Uxío Novoneira cunha... Xa está. Xa conseguimos algo. A ver, moi ben, seguimos. A Fundación Uxío Novoneira está localizada... Dime. Ese mesmo. Sí. Ese mesmo. Quédate aquí, que así me pasas los diálogos. Entonces, vamos aquí a pantalla completa. Pantalla completa. Aí, e ahora xa lle dou a este, non? Eu creo que sí, que se podes... Entonces, sempre me preguntan, pero que é o Festival dos Eidos, non? Moitas veces a xente dice, é un festival de ecopoesía. Palabra interesante, expandida. As leituras de poesía, é verdade que son o seu eixo central, pero tamén hai unha programación de música, unha programación de artes escénicas, roteiros de patrimonio cultural, roteiros de patrimonio natural. Isto en Galicia, o patrimonio cultural está completamente entropizado no territorio, entonces é moi normal gastronomía montañesa, non marisco, non paellas, obradoiros. Que é o Festival dos Eidos? O Festival dos Eidos é unha celebración literaria, é unha efeméride. Normalmente os que traballades en literatura, en patrimonio literario, sabedes que se no patrimonio cultural normal as efemérides son moi importantes, no literario máis se cabe. Hoxe en día os Eidos tería 75 anos este libro. Que é o Festival dos Eidos? Como vos dixen, é a posta en práctica o exemplo dunha filosofía de traballo da nosa entidade. É un festival poético e literario. Pensade que tivo a aldea de Parada, que ten 6 habitantes, 13 casas, nun concello que ten menos de 1000 habitantes, 60 km de largo e grande como Berlín, para os que gustades de Berlín, ten 43 aldeas. O Festival dos Eidos tivo un festival de poesía antes que a capital de Galicia, Santiago de Compostela, mas normalmente nas grandes cidades, en as vilas literarias, hai festivales de poesía. É unha programación de vanguarda. Unha cousa que nós sempre buscamos é que a poboación do Courel, os montañeses, a poboación das montañas de Lugo ten tanto dereito a ver cultura de vanguarda, non só a cultura tradicional, porque eso xa o cuidamos nós de sempre, polo menos unha vez ao ano, como no Apóstol, en Santiago, como en Berlín, como en París, como en calquer sitio, porque somos europeos. Pero o Festival dos Eidos, se lle preguntades a un courelao, son as festas de Parada, é a festa dunha aldea, é unha verbena, é a liña que nos conecta entre a tradición e a modernidade, que decía un dos primeiros xestores culturais, Isaac Díaz Pardo. Onde está o Courel? É moi importante, sobre todo polo tema deste seminario que temos aquí. Onde está o Courel? O Courel está nun territorio rural, pero rural
é todo, casi, se rural é Ribadavia, que é a capital cultural da provincia de Ourense, unha vila completamente urbana, imagináivos o Courel coa morfoloxía que vos acabo de decir. É rural remoto, remoto no sentido europeo do término, está a 50 km dun núcleo de 50.000 habitantes, Lugo. E é de montaña. Que quere decir de montaña? Todo é rural, pero sabedes que nos territorios de montaña o rural non está tecnificado, polo tanto non houve unha revolución agraria industrial, polo tanto é un sitio onde as cousas se siguen facendo a mao, a xente que sobrevive ali. Faise na aldea de Parada, como vos dixen, na Casa da Fonte, que é a sede da Fundación Novoneira, ten 300 anos, casa grande, casona, ganadeira, casa reitoral, unha horta onde hoxe en día se fan os concertos de música, un curral onde se fan os recitais de poesía, unha aira onde se fai a programación de artes escénicas, un souto onde se fai de todo, desde lecturas a... Estivo Hisako Horikawa, que é unha das fundadoras do Buto no ano 2016, que está declarado árbore senlleiras. O noso bosque perimetral, que son 700 castiñeiros e 13 soutos, ten un plano de 75 castiñeiros que está declarado pola Xunta o exemplo de souto de castiñeiros de Galicia. Xa sabedes que as castañas foron as bases da nosa dieta antes de que chegaran as patacas. Está no Concello do Courel, que hoxe en día ten 1004 habitantes, que é un xeoparque, unha reserva da biosfera da UNESCO, non? As montañas do Courel, que conurba 3 concellos, Folgoso do Courel, Quiroga e Rivas de Sil. Cando se fai o Festival dos Eidos? Pois xa o decía meu pai nos Eidos. Veu o tempo claro do brao, as festas e os traballos, veu a lúa das segas e a gadaña dos prados, os gavilleiros, as medas e o tropelear dos mallos. A última fin de semana de agosto. Por que se fai a última fin de semana de agosto? Porque nós, como territorio isolado, embellecido, devastado pola emigración, temos que facer as festas do turista, as festas do emigrante, antes de que retornen os núcleos onde viven, en Barcelona, en Zúrich, os nosos habitantes. Tamén temos unha FORC, un proxecto complementario do outono que se fai no magosto, que é o aniversario da morte de Uxío Novoneira, e que tamén é o magosto, é a Ponte dos Defuntos, e é o Samaín, que é o Samaín, pero coa verba irlandesa, non coa verba anglófona Halloween. Con isto quero darvos unha primeira suxerencia sobre o tema do que estamos tratando. Absteneros de facer eventos ex novo ou sen eventos autoconscientes que dixo Irmão Che, pisando o calendario tradicional das festas, porque iránse a festa tradicional e non irán as vosas programacións. Quen fai o Festival dos Eidos? O Festival dos Eidos fai a Fundación Novoneira, pero a Fundación Novoneira é moi especial, porque as fundacións son tamén un tipo de entidade que en sí non quere decir nada, é un tipo de personalidade legal, de organización sin ánimo de lucro, capitalizada maior, cunha asociación cultural, etc. A Fundación Novoneira son a familia, especialmente Elba Rei, que foi a que cuidou o legado de Uxío Novoneira despois de morrer el, os amigos, presentes e pretéritos, porque moitas veces os amigos que xa non están seguen traballando na Fundación Novoneira como memoria e tradición non só da súa creación artística, senón tamén da súa metodoloxía de facer as cousas e de estar no mundo, da súa ideoloxía e práctica durante a vida, voluntarios, traballadores, máis de 42 en 15 anos de historia da Fundación, cada un co seu xeito e coa súa formación. Podemos falar de como son os recursos humanos na xestión cultural no rural, porque é un tema moi interesante, e colaboradores, todos os proveedores, todos vos. Como nos financiamos no Festival dos Eidos? Nos financiamos por entradas, a día de hoxe. Utilizamos unha etiquetera galega única que hai, o que pasa que é a banca, que é un banco final de medio nivel venezolano, non? Con vendas, que vendemos? Libros. Vendemos libros de Oseidos, porque estamos celebrando un libro moi especial, que ademais é un arquivo de todo o patrimonio cultural e natural da nosa terra. Vendemos camisolas, porque moitas veces agora a xente prefire consumir a cultura en formato camisola en vez de libro. Entonces moitas veces veredes artes plásticas, veredes versos, mirad Inditex, veredes versos e veredes todo planchado en camisolas. Moitas veces incluso calculamos e medimos cantos libros ou cantas camisolas saíron un día de alta afluencia na que pola Fundación Novoneira un sábado poden pasar 50, 100 persoas, non? En merchandising, mecheros con versos de Novoneira sobre o lume, todo o que cantimploras para os camiñantes da montaña, todo o que pensedes. E sobre todo as barras.
As barras non polo concepto de festa que temos, como ben decía a miña compañera de Rivadavia, bailar, comer e beber. Eso é unha festa. Bueno, pois, a xente ten que poder bailar, comer e beber na Fundación Oboneira, na horta, no souto, na aira. Pero sobre todo porque hai no ecosistema cultural galego os mecenas normalmente son empresas agroalimentarias de bebidas alcohólicas e de outras cousas. Entonces, moitas veces, os patrocinios se fan en aportación de produto e tío, podes capitalizar vendendo nas barras. Como traballamos e como nos financiamos a nivel de recursos pola competencia multinivel, porque se algo somos na Fundación Oboneira, somos moi competentes e competibles, non? Entonces, tivemos a sorte de que en un momento de crise, como vos dixen, cando se creou a Fundación Oboneira, acababa de caer Lehman Brothers, había grandes xestores culturais ou grandes rapaces como Noel recén formados con unha gran capacidade de traballo, pero non había ninguna clase de emprego no ecosistema cultural galego. Entón, tivemos a sorte de ter a mellor xeración formada de xestores culturais ao precio máis barato da historia. Entonces, que fixemos? Xa que non había diñeiro no Concello, non había diñeiro na Deputación, non había diñeiro na Xunta. Onde estaba o diñeiro? Donde a cultura galega non o saca, porque non sabe que está nos fondos europeos de competencia, non destos que te traen aí 200.000 euros para que arregles a túa estructura, senón nos que compites co todo o resto do sector cultural europeo. Entonces, o Festival dos Eidos non se creou por unha axuda do Concello, ni se creou por unha axuda de un programa de formación para xestores culturais de festivais literarios en zonas isoladas ou excluídas socioterritorialmente, que despois foi declarado boa práctica, e, por lo tanto, tivo un fork. É moi importante no dos premios. Nos premios europeos normalmente fan que te volvan a aprobar o proxecto, outra forma, esa outra suxerencia que os vou dar. Entón, hai que buscar sempre excelencia, porque o que te garante é un financiamento complementario sustentable no tempo máis alá do propio proxecto, porque nacen moitos proxectos e morren. Un dos problemas do sector cultural galego no rural e nas cidades é a mortandade dos proxectos. Seguiu con outro proxecto europeo. Despois, o que decía Nuria das palabras de moda, moitas veces as temáticas que están de moda, por exemplo, agora a integración, a accesibilidade, inclusión e sustentabilidade, que é un gran monstro que nos pode papar a todos, fan que os eidos se tematicen e se financien en base a diferentes temáticas. Inclusión e accesibilidade, integración de públicos rurais, integración de públicos rurais novos, literarios, traballo coas audiencias de cercanía, porque de nada vale que fagades unha festa na aldea se a xente da vosa aldea non vai á festa. Son os primeiros aos que vos tedes que ordenar. Ou proxectos como rurallor.eu, que tamén se traballou aquí moito en Ourense, que era, como temos unha gran política cultural a nivel de país, que é o Camiño de Santiago, os diferentes camiños de Santiago, en vez de os que quedamos fora do mesmo, tentar loitar contra eso, que temos que facer, e como está saturado, o Camiño francés, sabedes que van por aí 4 millóns de persoas, en plan, en fila india, como no Everest, pois intentar desvialos cara ao patrimonio cultural e a acción cultural no perímetro. Entonces, traballamos en ese sentido para desaturar o Camiño de Santiago, traendo a xente aos lindes, a todo o resto do que é o perímetro do Camiño de Santiago, que é o noso país, que é Galicia. Tamén traballamos coas convocatorias de proximidade, que son normalmente coas que traballa o resto do sector cultural, seña urbano ou rural. Por exemplo, convocatorias estatais. Agora sí que temos, hai, por exemplo, a nos, a primeira vez como Fundación Literaria, vale para nos, vale para a Fundación Manuel María, hai unhas axudas para proxectos de promoción da lectura no medio rural, onde non competimos con el Círculo de Bellas Artes de Madrid e con Pérez Reverte e toda esta tropa. Convocatorias autonómicas de diferente tipo. Houve unhas convocatorias gracias aos Next Generation. Sabes que os Next Generation son unha liña de fondos que se creou para intentar retomar a actividade económica despois da crise económica no sector cultural e turístico derivado do COVID, que non nos permitía facer actividades en directo, que non nos permitía levar xente aos nosos museos, etc. etc. O artículo 7 decía que había que crear uns programas de diversificación da oferta cultural no medio rural. Por qué? Porque como o que está pasando en Hungría, se lle quitas a cultura a xente do rural, fascistízase. Mirade que a palabra é chunga. Entonces, houve os famosos Territorio Cultura, dos que casi moitos de nós, cantos foron beneficiarios de Territorio Cultura aquí algún dos anos, levantada a mao?
Hai máis, o que pasa é que non o sabedes. Vale, e agadí, por qué? Porque se somos un festival, se nos fixemos, nos puxemos a capucha de festival, a capa de palla de festival para conseguir financiamento, temos que ir ás liñas da Xunta de Festivais Aficionados ou ás liñas da Xunta de Festivais Profesionais, que os hai de música e de artes escénicas. Cantos son beneficiarios da liña profesional de artes escénicas aquí? Ningún. Un de música, ningún. De festivais afeccionados, os que non hai que cobrar entrada, mal, vamos mal. E despois, cales son os outros recursos dos que nos nutrimos? Pois, dos patrocinios e de mecenado que non son de aportacións de produto fungible, ou seja, que podas vender. Grupo San Miguel, a marca Labra, que xa sabedes que é que non paga música, que non paga grandes festivais, se encarga de poñernos os escenarios. Nos, o primeiro escenario era a Solaina, balconado da miña casa, porque non tiñamos diñeiro para escenarios. Ou de Leite, que é unha aportación directa de capital para grupos de música. Entonces tamén hai que valorarlos e poñeron no seu sentido. Os apoios públicos directos, o Concello de Folgoso non pon diñeiro ni na Fundación Novoneira ni no Festival dos Eidos, pero nos dota de a licencia, a condonación da licencia, porque unha cousa é que non ten diñeiro, outra cousa é que te cobren por facer cultura, non? Que é un ben público universal. Tamén nos dá a protección civil, o reforzo do servicio de recollida de residuos, os poucos que xeramos, porque nós, como a Casa Bella, tamén nos quentamos a base de leña. E a Deputación de Lugo, unha condonación de perdas, nós temos un convenio con eles que nos permite, imaginadevos, a Fundación Novoneira ten un orzamento que varía entre os 120 e os 300.000 euros ao ano. Eles nos fan o financiamento base de 15.000 euros para gastos de funcionamento e actividades. Entón, se hai perdas en algún festival dos Eidos, condonación de custes en base ao convenio do diñeiro que temos para funcionar todo o ano. Algúns datos sobre o festival que xa remato. Primeira edición, 102 asistentes en 2013, morrimos de éxito en 2018, era gratuito, era entrada de balde. Entonces, cando pasamos da poboación do Courel, toda metida na horta e no souto da casa, decidimos limitarlo a 250 dende 2021 e poñer unha entrada, porque a cultura debería de ser de balde, pero que mentras que non o sexa tamén para os produtores da mesma, temos que cobrala. A fidelidade do 40% dos asistentes nas avaliacións, o 40% dos nosos asistentes, 250, sin contar os veciños, despois vos contarei, xa estiveron en máis de 3 edicións dos Eidos. Sold out hosteleiro, desto falaremos despois nos informes de retorno social, porque non sabemos que cada unha, se a nosa entrada dos Eidos vale 50 euros, se non eres do Courel ou de veciñas terras, con eso farás un gasto de máis ou menos 350 a 400 euros, sobre todo en Repsol, porque moitas veces nos facemos a cultura de balde e para chegar a Ribadavia hai que rellenar a gasolina, verdad, Manurro? Cal é o formato do Festival dos Eidos? O de outono comezou con agosto, 3 días, cando nos temos que financiar con Erasmus Plus, como son formacións de profesionais de 5 días, 5 días. E xa para rematar, isto xa vende serie, os premios tampouco. Estes proxectos son parte da cidadanía ou das administracións. O noso é parte da cidadanía, unha parte importantísima, pero están coadyuvados polas administracións en base ao concurso en competencia competitiva con outros do país. Existen políticas ou proxectos que garantan os dereitos culturais. Estas dúas liñas, por exemplo, de fondos Next Generation que vos dixen, sí, pero non temos un desenvolvemento autonómico orientado á produción de cultura no medio rural a día de hoxe. Esperemos que cando veña esa reda de IVAL, pois poida valer para isto. Son iniciativas exportadas ou iniciativas culturais que nacen do propio territorio da comunidade rural. Aquí somos paleocourelaos. Somos courelaos hai xeracións. Entonces, para que parta da propia comunidade rural, o que hai que facer é unha escoita activa. Ti non tes un festival ao son do camiño, ti tes a túa xente. Ademais, nós, en este proxecto que vos dixen antes, nos nutríamos de intentar traer as audiencias máis cercanas. O seña, como lle vas a vender a alguén algo que non ven o teu veciño a verte? Ten que vir o teu veciño a verte. E ademais podes facelo durante todo o ano, por entrevistas semiestructuradas, que ir a falar con el, saber, como decía moi ben Noel Quintela, cando eles poden ir a disfrutar da cultura ou a participar en cultura ou a ser produtores de cultura durante o ano. Non lle podes poñer a hora de muxir as vacas, verdad, Noel? Non lle podes poñer o happening de turno.
A administración pública, e xa remato, pon os medios e recursos necesarios para garantir a diversidade do ecosistema? Non. E ademais, sobre todo, cando tes un tipo de entidade que é moi novedosa, non saben onde, moita xente non sabe o que é a Fundación Novoneira, non sabe se é un museo, non sabe se é unha xencia, non saben o que é, pero non sabía o lobo, o Robin Hood e o contralume. O lobo, porque somos un animal salvaxe, porque non dependemos, o ter tan diversificado o noso financiamento, non dependemos de ninguén, e naide pode influir determinadamente na nosa entidade. O Robin Hood, porque vamos a Bruselas, collemos o diñeiro e o levamos de volta ao bosque de Xerbo. E o contralume, antes de que veñan as iniciativas exportadas a facer cultura de enclave e de consumo no Courel, antes nos poñemos o contralume e queimamos o sitio. Condicionamentos positivos e negativos, e xa remato, positivos, financiamento base, temos entre o 5 e o 20% gracias aos convenios da Deputación de Lugo, non temos a Xunta, o Concello noso é tan pequeno que non lle poderíamos pedir diñeiro, no noso mix de financiamento. Negativos, desigualdades de inicio territoriais, porque a Llariz e aquí a Miadoso ten a 10 minutos unha autovía, nos tes que ir aí unha hora por unha carretera de montaña. A censura política, máis ou menos implícita, eso xa sabedes como funciona. E a política de emprego e proveedores, máis ou menos implícita, porque depende da anterior. Contextuais, temos un gran capital simbólico, porque, como vai a falar agora o meu compañeiro da Fundación Manuel María, Alberto Ansede, nós só seguimos a facer o traballo que xa fixeron as nosas familias, os seus amigos e xeracións antes que o mesmo que lle vai a pasar a Noel Quintela. É un sector de baixa capitalización, precariado, sí, pero é un sector vocacional, que ainda que non te pagaran, pode que seguiras facendo o mesmo. Positivos multinivel, nós accedemos a novas liñas para ser independentes, e reducimos a competencia, porque, como non levantades a mágoa, é que non vades a buscar eses financiamentos, entón non temos conflictividade, nos levamos ben co resto do sector. Somos unha institución axente literario, non só traballamos para nós, damos oportunidades a outros. E os negativos multinivel, hiperactividade, porque cando non só gastas o diñeiro, mentalidade de programador, sino que tens que crear os recursos, hai un cambio de mentalidade total que te crea unha gran hiperactividade, como moi ben demostrou Sergio Lago cos seus proxectos Cuidar de Nós para a Asociación de Xestores. Deporte extremo. Na Fundación Novoneira non só hai que saber recitar ben, hai que saber tamén encender unha desbrozadora, inda que se o teu veciño está contento contigo, vai te axudar a rozar a horta. A hipermobilidade, os proxectos europeos, cooperación, mañá saliu para Alemania e pode ser moi bonito a nivel de turismo cultural, pero a nivel de turismo profesional acaban as costas moi difíciles. A falta de Brooklyn está moi ben que criedes, como decía tal, porque hai que ter fillos para que salga máis Noeles Quintela que sigan defendendo a Casa de Novoneira ou a Casa de Quintela hasta que nos volvamos. Vou a deixar o do dereito de participar e o de que sabemos da gobernanza, dereitos culturais, o último, onde tiven así co gran experto galego unha conversa sobre que o dereito á cultura, o dereito da cultura, e que nos podemos, a forza do noso amor non pode ser inútil. Un courelán, un montañés, calquer galego ten dereito á cultura. Nós como facemos? Dereito de acceso e de participación, que está na Constitución, oferta cultural descentralizada, dereito dun territorio a existir, dixo Alberto de Boiro, que seña de xeito simbólico, aunque seña de xeito exemplar, porque nós só podemos traballar co exemplo, como diría Bergoglio, predicar co exemplo. Dereito a identidade cultural e política, xeolocalizada na miña terra, dereito a vivir onde naces, na miña terra, dereito de protección do patrimonio cultural, o patrimonio literario e do natural antropizado, porque non somos máis patrimonio natural que cultural antropizado, e o dereito de creación, porque, se non houbera un poeta na miña aldea, non creo que pasara nada desto, ni sequera que estivera viva. Moitas gracias, Ricardo. Os excesos ás veces son necesarios, outras veces transmutan o programa, pero é unha mostra de ver que na diversidade, que o territorio tamén é fonte de diversidade e de visións e de como abordar
proxectos como este que acabamos de escoitar. Imos co derradeiro proxecto, antes da pausa, que ten un título moi bonito para esta xornada de territorio, que é o Convivio da Cultura. O Convivio da Cultura nace da Fundación Manuel María e temos para presentalo a Alberto Ansede, que é unha persoa moi vinculada co ámbito da pedagogía. El foi docente, profesor, foi presidente da Asociación Sociopedagóxica Galega e autor de varios libros de autores como Castelao, Blanco Amor, Manuel María, e actualmente é o presidente da Fundación Manuel María, que leva a cabo importantes proxectos como o certame insólito e paradigmático e exemplar para moitas compañías, moi gabado polo sector profesional das artes escénicas, porque non é habitual que como premio teñas funcións, e iso é o que garante poder as compañías gañar un premio promovido pola Fundación Manuel María, o certame Manuel María, e que poidan ter asegurada xa un conxunto de funcións, 40 funcións, nada máis e nada menos, cun conxunto de concellos, deputacións e institucións que permiten un dereito fundamental, que é crear para qué? Para almacenar? Crear como capital simbólico? Ou crear para encontrarse co público? É un pensamento ben interesante este da Fundación Manuel María, que non é do que nos falarás, que é o do Convivio da Cultura, pero que é moi exemplar na cuestión do pensamento antes do facer, que permitir o encontro, o dereito ao encontro, o Convivio da Cultura. Súmome as gratitudes aos organizadores, en fin, toda a xente que está para facer posible isto, a quen nos acolle, a Roberto que nos convida, e moi contentos de estar aquí, pois con todos vos, que nos parece unha xornada sumamente interesante. Quizáis, creo eu, encaixase se cadra máis, digamos, o conxunto que facemos que singularizalo no convivio, ainda que ten moito sentido tamén singularizalo no convivio, porque, e bueno, repetir, é un proxecto tamén un pouquiño singular. Teño que empezar aclarando, aínda que é algo obvio, disculpade que vaya depresa e que me collo o papel para respetar ao público e respetar aos organizadores. Eu estou moi acostumbrado a organizar e entón, claro, descuajiringar, unha palabra moi pouco galega, un programa, pois é así algo... Ben, en fin, tratarei de aterme a eses 10 minutos. Entón, aínda que é algo obvio, eu creo que debo empezar por decirvos que somos unha fundación. Vale, non unha asociación de veciños, non, digamos, unha asociación de carácter cultural así, non, somos unha fundación, polo tanto, aínda que é obvio, teño que empezar por decir que nos debemos a Manuel María, que é quen nos deixou o legado, que temos o deber de conservar, que temos o deber, polo tanto, o obxectivo central, difundir a súa obra, e tamén dinamizar a contorna e máis aló dela, pero sempre seguindo os valores de quen nos deixou o legado. Isto, de alguna forma, acota a nosa actividade, pero encaixa moi ben aquí porque Manuel María é un autor moi enraizado no territorio. A súa obra, bueno, unha das súas obras emblemáticas é Terra Chá, que é a defensa dun medio de vida que el denuncia que se está a desfacer, estamos falando de hai máis de 70 anos, que se el vía que este medio estáse a desfacer só a cambio dun suposto progreso que non é tal. Ben, entón, eses obxectivos como tratamos de conseguilos? Ben, pois con unha programación, sí, está un pouco por aí, pero non o veredes por atrás, con unha programación anual que é estável e distribuída durante todo o ano, e aí encardínase o Convivio da Cultura Galega. O programa de visitas á Casa Museo, tanto para as persoas adultas como para escolares, fundamentalmente escolares, o programa anual de actividades da Casa Museo. Todos os sábados nós temos unha actividade cultural na Casa Museo, sexa de música, de teatro, de cine, narración oral, presentacións de libros,
unha programación diversa nas temáticas e tamén para as idades, tanto para cativos como para maiores, todos os sábados. Celebramos anualmente o evento Lúas de Outono no Teatro Rosalía da Coruña. Este ano é a edición número 17. Convivio da Cultura Galega en Outeiro de Rei. Este ano é a edición número 12. Concurso de recitado poético, actividade para escolares. Este ano é a edición número 9. O concurso de videopoemas tamén para escolares. Este ano é a edición número 8. Certame Manuel María de proxectos teatrais, o que aludía Roberto, do cal estamos moi satisfeitos. Este ano é o número 4. Creo que é o único certame que se premia representacións, non básica, aínda que hai unha axuda á produción, pero 40 representacións en concerto con concellos e diputacións, que non aportan diñeiro, senón que fan contratación, é diferente. Certame tamén Manuel María de composicións musicais, para música lírica, piano e voz. Celébrase a fase final na Casa Museo, cuarta edición este ano. O programa de publicacións, nos facemos todos os anos algunha publicación de Manuel María, e non damos feito porque é unha obra moi amplia. Temos en circulación 3 exposicións con eses títulos de préstamo gratuito e que circulan por centros, entidades culturais e demais. Un clube de lectura juvenil, un clube de lectura para persoas adultas e rutas no territorio. Ben, como vedes, creo que isto enmarca un pouco o contexto do convivio da cultura galega. Esta é a nosa programación anual concibida para dar difusión á obra de Manuel María, sexa mediante a publicación das súas obras, mediante a representación das súas obras, mediante o recitado dos seus poemas, mediante a recreación audiovisual tamén dos seus poemas, as propias exposicións, o percorrido polo territorio, en fin, todo eso levado con edicións sucesivas, e nós nunca pasamos a abrir un programa novo se non consideramos que os programas anteriores están consolidados. Por lo tanto, se vos fixades polo número de edicións de cada unha, máis ou menos cada 2-3 anos implementamos un programa novo, pero non deixamos nunca de facer o anterior. A creatividade está en ser capaces de que eso non se converta nunha rutina, que iso sexa creativo no programa, no contido, na execución concreta de cada ano. Non se converte en rancia a MIT de Ribadavia por levar 40 anos. Converteríase en rancia se non tuvera habilidade suficiente para, en fin, enganchar diferentes puntos. En fin, non vou estender, se non os 10 minutos non dan para iso. Ben, as sucesións, digo porque hai xente da programación cultural, creo que as sucesións sucesivas, aparte de darlle solidez aos programas, creo que facilitan as convocatorias para aqueles que non dispomos dun enorme poder publicitario, iso sí, son moi exixentes na planificación. Moi exixentes na planificación. Ben, con esta confección xorde o Convivio de Cultura Galega, xullo de 2014. E desde entón vímolo celebrando sempre no segundo sábado de xullo. Ben, desde o inicio tratamos que no convivio se conxuguen dous temas moi queridos por Manuel María. Por unha parte, o que é a romería popular, por outra parte, o que é a dinamización cultural desde unha perspectiva de base. No que é o primeiro, bueno, vou dicirvos que Manuel María gustaba moitísimo deste tipo de celebracións e ela sacudía constantemente, sempre acompañado de Saleta, compañeira eterna da súa vida. Pero é que, ademais, a súa obra está chea de poemas, non só poemas, tamén na narrativa, e inclusive no teatro, no que aparece as romerías e os elementos das romerías, os cabezudos, bueno, en fin. Trouxen un libro que, digo vos, é resto de edición daquela editora de Xerais cando Manuel María estaba dentro do programa de ensino da secundaria que acabaron retirando, non?
Para que vexades, no Terra Chá dedicalle un capítulo inteiro para poetizar todas as festas, vale? Manuel María sigue unha tradición literaria que está xa nos nosos cancioneiros galego-portugueses, que está en Rosalía, que está en Curros, que está en Lamas Carabajal e en tantos outros que tomaron as romerías populares como materia poética. Ben, polo tanto, nós o que queremos é dar continuidade a esa dignificación das festas populares, a súa galeguización, e superar unha contradición enorme. Por unha parte, existe un tecido de base moi rico que forma as persoas no canto, na danza, na pandeireta, na música en xeral, as bandas juvenís que forman tamén a rapazada das localidades, en fin, hai un tecido por abaixo moi rico, pero iso non aparece apenas nos escenarios ou aparece moi limitadamente. Xa me gustaría a min, sería absolutamente revolucionario que as festas populares, bueno, chamémoslle así tamén as parroquiais, tuveran un 25%, por favor, de orzamento dedicado, estou dicindo algo revolucionario, porque se decimos o 50, empeza a caer, como se chaman estas orquestas, non sei, en fin, esas orquestas, el combo dominicano, sigo as pouco, notase que sigo pouco, non? Notase que sigo pouco. Ben, polo tanto, esa realidade vizosa e rica que hai por abaixo non ten a súa debida expresión nos campos das festas e nos escenarios, e nós queremos darlla, queremos reparar iso. Ben, o segundo aspecto do convivio é a dinamización cultural de base, un traballo ao que o propio Manuel María dedicou toda a súa vida e el mesmo fundou e presidiu a Asociación Cultural Castelao en Monforte. Ben, como contemplamos isto? Ben, pois creemos que eu non coñezo ningún, non digo que non exista, pero non coñezo ningún evento que queira combinar o aspecto da festa co aspecto da dinamización cultural, pero indo á súa propia estrutura. Nos o que facemos é, xa desde a primeira edición, convocar as asociacións culturais de base mediante Galiza Cultura, que é unha federación de asociacións culturais. Ali reúnense para avaliar o traballo que realizaron, traballo conxunto, non o traballo de cada un, o traballo conxunto que realizaron no ano anterior e o traballo que se programa para a anualidade seguinte. O produto destas reunións, anotei algunhas cousas para me lembrar, é edición da obra teatral de Manuel Lourenzo, un monumento literario, 7 volumes de 800 páxinas, 3 exposicións sucesivas, que son tres retrospectivas dos 3 humoristas gráficos galegos que considero eu máis significativos, ou desde logo moi significativos. Xaquín Marín, Xosé Loxo Carrabouxo e Pepe Carreiro. Amplias exposicións, non vai unha exposición, son 3 exposicións que sucesivamente foron e siguen rulando por aí. 2 iniciativas legislativas populares, unha para a restitución do texto fidedigno do himno galego, con 16.000 sinaturas, que desconsiderou o Parlamento galego, pero que admitiu a formación dunha comisión que está en proceso e que agardemos que finalmente prospere. E tamén a iniciativa legislativa popular sobre o dereito ao coñecimento e a contemplación da obra de Castelao polo pobo galego, que está en proceso. Vais abrir agora o proceso de sinaturas. E homenaxe, por exemplo, a nivel galego de persoas tan relevantes como Manuel Lourenzo, que se fixo no Teatro Rosalía de Castro da Coruña, ou Xaquín Marín no Teatro Xofre de Ferrol, ou a celebración nas 7 cidades que se empezou hai 2 anos, 7 cidades e algunhas vilas que se van sumar, e creo que nos anos sucesivos van ir sumando máis, para celebrar simultaneamente o Samaín arredor da obra de Castelao, Memorias dun esqueleto. Como decía o Xeo, non temos por que ir ao Halloween, nós temos tamén incluso amparo literario tremendamente significativo para conducir esas festas. Son proxectos que sobrepasan o poder de cada unha das asociacións, pero que entre todas xuntas fixéronse posible e cocéronse aí dentro do convivio.
Ben, e hai un terceiro aspecto, que é o lugar escollido, ou se queredes os lugares, porque nós comenzamos a actividade na Casa Museo Manuel María, que é a súa casa natal, é, digamos, o seu verdadeiro reino. Logo baixamos a Carballeira de Santa Isabel, facendo unha parada no cemiterio para unha ofrenda ao escritor. A Carballeira de Santa Isabel, logo poñervos aí unha imaxe, é un espazo maravilloso. Se non o coñecedes, non o perdades, é maravilloso. Ali, ese espazo inspirou moita obra de Manuel María e incluso físicamente el escribiu algunha ali na propia Carballeira. Ben, pois amparados por esa sombra garimosa dos carballos e esa música de fondo do río Miño que vai acariñando a propia Carballeira para abrazarse e incorporar as terras do río Ladra, as augas do río Ladra que conflúe uns metros máis abaixo, é un espazo verdadeiramente maravilloso. Ben, en canto ao contido, digamos que é unha xornada en 3 actos. Pola mañán é o momento dos coros e as bandas e simultaneamente a reunión das asociacións culturais. O mediodía, xantar demorado ao xeito tradicional. Nos achegamos cadeiras e mesas. Non admitimos catering, de ninguna maneira. Non queremos de ninguna maneira que isto se converta nun macrofestival. Non é a nosa ambición, non é o noso papel. Nós chamámoslle convivio da cultura galega. Polo tanto, queremos convivir, crear lazos de amizade, crear tamén lazos de organización, que daí saian outros proxectos que se desenvolvan durante todo o ano, e os macrofestivais non creo para nada que teñan como consecuencia o que nos buscamos. Creo que estamos na dimensión, non digo que óptimo, porque óptimo non hai nada, hai que contrastalo sempre coa realidade, pero é un formato que creo que está bastante na súa dimensión. Acuden alrededor de 1000 persoas, uns anos un poquinho máis, outros anos un poquinho menos. Algo máis da metade xantan ali. Insisto, nós non aportamos máis que cadeiras e mesas. Despois do xantar, digamos, foliada. Tampouco é foliada típica, vale? Tampouco é foliada típica, porque tampouco é o espazo da mocidade que vai bailar, senón que é moi transversal nas idades, porque hai xente que vai máis ben a xantar e convivir, sentarse nos bancos. Hai outra que vai máis ben a escoitar música, hai outra que vai máis ben a bailar mentras que, en fin, se escoita a propia música. Ben, en definitiva, os grupos teñen como misión converter os festeiros en verdadeiros protagonistas. Ben, este esquema ven funcionando estupendamente desde a primeira edición e introducimos, lógicamente, modulacións concretas. Acabaron, sí, acabaron, vale, pois acabo eu tamén. Nada, 2 minutos, vale. O financiamento, pois, non pensedes que se necesita gran financiamento para isto, vale? Non facemos grandes contratacións, porque non pretendemos ir ao macrofestival. Ese financiamento ven da Deputación de Lugo dentro dun convenio conxunto para todas esas actividades que vos enunciei antes, non específico para isto, e da venta de material directamente no propio día. Rol da comunidade, ben, nós considerámonos comunidade, pero máis aló do que é o padroado e os amigos da Fundación, que son dúas, bueno, non me explico agora, bueno, pois como é lógico participa a distintos niveis, na propia organización, en colaboracións puntuais, ou como actores diversos como a banda de Sons e Soños, na que están integrados mozos e mozas de 4 concellos, ou da contorna, Outeiro, Begonte, Friol e Rábade. Vamos a ver, nada, remato. Unha reflexión final. Asentar a poboación no territorio
de contexto rural, a min gustame máis a aldea, eso do rural, non sei, gustame máis a aldea. Precisa dun novo estado de opinión no que a xente da aldea se sinta orgullosa do seu medio. Para o ser humano é fundamental sentirse pertencente a un lugar, integrarse nun territorio e nunha sociedade. E por moito que se empeñe a globalización rampante, eu non coido que sexa vantaxoso ser masa amorfa, é dicir, cidadáns do mundo, nin tampouco individuos encapsulados en si mesmos que únicamente se comunican coas súas máquinas. Non creo que iso nos conveña. Eu non sei se conseguimos ou non os nosos obxectivos. A verdade é que non o sei. Pero eu coido que, sen dúbida, equipamentos culturais como estes, pois, desde logo, cando menos, poden axudar a que a nosa xente se sinta máis satisfeita e identificada co espazo que habita. En este caso, nun contexto de aldea. Remato poñéndovos, tedes aí ao final ese libro de Terrachá que quen queira pode collelo. Lévame 30 segundos poñervos a imaxe da Carballeira, convidarvos a vir ao próximo convivio, convidarvos a pasar pola casa. Ben, río miñolado, magnífico, extraordinario. Empezamos na propia horta da casa, que é a parte de atrás. Temos unha horta moi bonita. A casa non é esa é casa, pero non é a casa museo. A casa museo queda máis á esquerda. Vale, esta sí que é a parte de atrás da casa. O coro, salimos cara a Carballeira, aí sí que se ve a casa, paramos no cemiterio para facer a ofrenda, intervén a banda, sabedes que entón aí xa se agrupa a xente, a mocidade cos seus propios instrumentos, a mocidade, bueno, aí maravilloso ese arco de carballos, a mocidade non, eses ainda son os pecarrechos que participan na xantando. A mocidade tamén nos... xa no xantar que a xente... damos mínimo 2 horas para xantar. Normalmente 2 horas e media porque o que se acaba de xantar a xente empeza cada mesa a bailar e a cantar e trae os seus instrumentos, non? A brindar o baile previo, non? E as propias actuacións no escenario. Vale, que vedes que son completamente distintas. É unha festa normal, chove tamén. É dicir, desfíxenola un ano, ás 2 da tarde levantamos empanadas e todo, Vale, e este foi o cartel do ano pasado. Mil grazas e disculpade.